Somos Dani Cabo e Bieito Baliño. E isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Como estamos no día de hoxe? Primeiro NVF Podcast de 2026, Bieito Baliño. Primeiro NVF Podcast do 2026. Esperemos que non sexa o último. Non malo será, non? Non vai ser, a non ser que pase unha fatalidade, non vai ser malo o último. Será. E hoxe estamos con un invitado moi especial, como sempre. O sea, creo que calquera persona que siga o fútbol galego nos últimos 15 anos coñece o noso invitado de hoxe. 15? 20? 20 ou 25. Nada, hoxe temos a unha auténtica lenda dos campos galegos. Hoxe está con nós futbolista actual do Cire de Melide de Primeira Autonómica, Álvaro Varela. Como estás? Que tal? Como estás? Bos días, moi ben, a verdade. Pasando aí unha recientemente gripe, pero bueno, aquí vamos, salvámola. Eu vexote ben. Bueno, porque non estás dentro do meu corpo, sino... Bueno, Álvaro, nós sempre empezamos polos inicios, témonos que remontar bastantes anos atrás. Ti tes 46 actualmente e sigues xogando. Pode que sexas dos futbolistas máis veteranos que hai no fútbol senior actualmente en Galicia. Eu non estou informado de quen Doro, a mellor, non sei, Doro sigue xogando. Incluso sí. Fora de Galicia, o mellor é un... Sí, bueno, a verdade que non o teño mirado, pero bueno, é dicir, a ver, tampouco considerar fútbol tamén agora mesmo hai que ser sinceros. O Cire está en primeira regional, o fútbol eu considero outras categorías, non? Xa, pero é dicir, isto é moi amateur, vamos, a verdade. Pero sí. Xogadores de máis de 40 anos neste fútbol amateur, eu non vexo moitos. Sí, bueno, algún sempre te encontras por aí, porque algún rival por aí sigue encontrámonos en algún partido. Algún nome así de algún da túa quinta máis ou menos que te cruzaras fai pouco nos campos. Pues ahora recientemente teño que ir aos entrenadores, e os entrenadores sí que son os compañeiros. Cabrejo no Camariñas. Claro. Sí, recientemente, sí, antes de irnos de vacacións. E si, eso casi a miña quinta é así ahora mismo. Así a bote pronto. Porque ti empezaches, bueno, eres do 79, non? Correcto, sí. Comezaches, bueno, eso, mediados dos 80 xogando a fútbol, empezaches, dicías, no Compos xa, non? Con 5 aniños. Sí. Pois sí, a verdade é que, bueno, nese momento pois vivía no pobo donde, bueno, nacín en Santiago, pero bueno, donde son de meus pais e bueno, non había as facilidades que teñen todos os povos teñen categorías inferiores e entonces sabéis que había que vir a Santiago, entonces pois así foi. Empecé no Compos así de chiquitín, sí. E como era aquel fútbol, Álvaro? Porque cambiou moito, non sei que recordas ti dos teus inicios. Hombre, pois podes recordar que, mira, o Compostela, a súa sede era Santa Isabel. Claro. O campo de entrenamento que tiñamos os nenos 5 anos era o antigo aparcadero do Hospital Vello Xeral de Galicia, que hoxe en día está tal, e antes de empezar a adestrar... Agora é unha residencia, non? Bueno, iban a facer unha é que non sei exactamente. O aparcadero é xusto onde está os sardíns e o aparcadero mini. Eso era o aparcadero, era a esplanada do aparcadero. Pois xogades ali, é dicir, poñense unhas pedras e sacabas os balóns de dentro e... Mi casa. Bueno, había de todo, sinceramente, había de todo. O sea, o Compos tiña de todo, pero bueno, o campo era moi limitado, é dicir, pedras, e o detalle importante era que antes de entrenar os papás daban unha vixilancia porque era un sitio onde había moita drogadicción e había que andar apartando as xeringuillas que tal, claro, para empezar a adestrar. Claro, aí colindando con Vista Alegre e tal. Sí, claro, un pouco xa fora. Sí. E despois, bueno, había outro handicap, é dicir, xa para o aparcadero entre os coches que aparcaban a xente do hospital, tiñas que buscar o hueco. Se non había hueco, pois había que buscar para entrenar, ou correndo a Alameda, que era un día que tocaba normal e corrente, solo correr, ir aos Cambonianos, era un campo que nos estaba ali no colexio dos Cambonianos, tal, outro no Juan 23, que había outro campo que tamén desapareceu, onde hoxe en día está o aparcadeiro, aquí moi cerca aquí voso, e eran os campos que utilizábamos para entrenar, é dicir, salíamos de entrenar de Santa Isabel, nos cambiábamos, que íbamos correndo, chegábamos ali con 2 balóns, pum pum, de noite, e así era. Unha falta de infraestructura importante, pero imagino que tamén iría crecendo o club mentras ti estabas aí, porque claro, nos 90 chegou a ser, bueno, a época dourada do Compos e demais. Como viviches este crecemento do club, bueno, da man do teu crecemento tamén, non? Mentras ti ibas crecendo, o club tamén iba crecendo, o Compos, non? Pois sí, mira, desde preferente a primeira división. O salto foi... Ti chegaches, ti empezaste a xogar no Compos de neno cando estaba en preferente? En preferente, xusto ese ano, despois o ano seguinte foron a terceira división e
bueno, había rivalidade, porque en ese momento estaba o Vistalegre e o Compos, ainda non... O Vistalegre en terceira, non? Non, en preferente estaban os dous, é dicir, non, despois, anos despois, que a min colleume era cadete precisamente, cando houve a fusión dos dous clubes, pero sí, en ese momento eran rivais. Sí, o Compos empezou a crecer aí e así foi, sí. En categorías inferiores tamén había esa rivalidade entre Vistalegre e Compos, tiñan canteiros. Sí, era, de feito, pues, noso único rival que tiñamos en Santiago na Liga era o Vistalegre, e o Compos era moi superior a todos, é dicir, eu recordo o partido que menos ganabas era 5-6-0 e había os de 20, 25, tal, estou falando de fútbol 11, era unha locura. Pero onde xogabades? En local? Sí. Era local, sí. Sí, en ese momento sí. Hasta, claro, pre-Benxamíns e por aí alternabas fútbol sala con fútbol 11. Claro, e ti, ostra, imagino que xa naquela época empezaches a destacar. Nunca chamou unha canteira máis grande que a do Compos? Un Depor, un Celta, non sei. Depor e Celta non era o que hoxe en día, é dicir, tampouco se preocupaban tanto en captación de buscar xente como ahora, que é unha necesidade de oxeadores por todos os lados, e entonces, bueno, estabas ben aquí tampouco cerca da casa, e sí que había xente que, chavales que os papás buscábanse, pois, mesmo a Xixón, algúns que foron a Madrid e tal, pero bueno, tampouco o fútbol non era o que hoxe en día evolucionou moito profesionalmente para ben, a verdade, que non era o que había antes, é dicir, propoñerlle antes a teu papá sair da casa tan xoven e tal, non había residencias, non había, era moi difícil. Sí, ao final ti tamén cando che chega un pouco esa etapa de cadete xuvenil, xa o Compos xa está no seu apogeo, sí, por así decirlo. Por exemplo, por facernos unha idea, temos aquí apuntado o ano antes de que ti subas ao primeiro equipo, o sea, no ano 2000-2001, que baixan de segunda división a segunda B. Ostras, que o equipo que teñen, Ogen, Romano Sion, Gudel, Fabiano, Bellido, o sea, un escándalo. Sí, de primeira, prácticamente. Correcto. É dicir, aí é cando, pois, é o que che digo, tocoume vivir todas as fases no Compos, tocoume vivir todas as fases, porque a de crecimiento totalmente e despois incluso a de fenestración, vamos, é dicir, que tamén a vivín, é dicir, porque o último ano que nos mantimos deportivamente en segunda división, pois debido aos impagos o club tuvo que renunciar a plaza. Boa tempada esa, falaremos despois, pero ti naquela época entón de rapaz na canteira do Compos, tiñas compañeiros tamén que destacaban moito, algún que poidamos nos coñecer ao mellor ou... No, mira, podoche decir, hasta chegado a cadetes, hasta infantiles, sí que é verdad que había compañeros que destacaban, pero o non lle gustaba o fútbol ou íbanse quedando. Que pasa? Que nese tempo domina moito o físico, entonces o corpo nese momento era fundamental, entonces parecía que ao mellor eran dominantes e ao largo dos anos ou pesando ben diste, non lle apuntabas, é dicir, e ti como eras físicamente? Pois eu o mesmo que agora, nacín con esa zurda e non hai nada que facer, e entonces era rápido, hábil e... Sí, era rápido, non? Sí, era moi rápido, claro. Claro, porque eu coñezo xa un Álvaro máis tipo de calidad, pausado, verdad? Pero ainda así tamén non eres lento, joder. Ainda ahora que tes 46 anos. Claro, o que pasa que por exemplo, son unha persona que sempre estou a miña calidad sempre vai estar aí, porque a zurda pois teño, claro, primeiro o pensamento, despois ejecución. Pero, claro, eu estou xogando, por exemplo, pásame este fin de semana, a veces recibes o balón e a miña mente inconscientemente dime, buah, se te collo aí 10 anos ou tal, ou por exemplo levantas a cabeza e diste, buah, isto ahora mismo estaba na portería, ou sabes, eso sí que inconscientemente está lo notando sempre. Que é verdad que ciertos movimientos, pois claro, o meu físico son unha persona pequena, é dicir, poucos kilos, pouco tal, entón teño mobilidade, é dicir, nunca foi unha persona que con 20 anos pois xa pesaba, medía un 90 ou un 80 e pico, que sempre tuve ese lastre de, pero entonces claro, a rapidez un pouco está aí tamén presente, sí, neso. E entón eras dos que máis destacaba. Como é esa chegada un pouco, empezas a tocar o primeiro equipo, como recordas esos primeiros momentos de... Bueno, a chegada ao primeiro equipo foi son cosas convulsas o que acabas de decir, é dicir, había un Compos tocou primeira, despois empezaron a facer as cousas mal, ese ano co descenso pois houve moitos problemas impago, tuveron que reestructurar económicamente, sobre todo o club e bueno, entonces ese ano eu xa era terceiro ano meu en terceira división do Compos, co filial, e entonces que pasa? Que había varios que alternábamos co primeiro equipo e co filial, e o Compos quedamos
Compos B quedou primeiro, quedamos primeiros en terceira división. Bo equipo tiñades. Sí, moi bo equipo. Estaba Cabarejo, Luisito... No, da época esta de que che falo do ano 2000 e tal, eles xa estaban xa no fútbol profesional, xa habían ido. Nos era outro equipo que foron os chavales que despois se foron todos a Negreira e foron capaces de ascender o Negreira de terceira a segunda B. É dicir, Roberto Fians, Gelo, Uxío, esta xente toda. Claro. Xente equipos. Sí, sí, entonces pero bueno, esa época que che digo de Compo estaba para xogar ascender a segunda B e o primer equipo estaba de segunda B para a segunda. É dicir, fixeronse ben as cousas, había unha base, pois a verdade que bastante. Claro. Sí, é o ano que chegas, o sea, o ano que te faz xa xogador do primeiro equipo en propiedade, é a temporada 2001-2002, que eso, descende o Compos de segunda división, e Caneda mantén o bloque, non, un pouco para lograr o ascenso outra vez inmediatamente. E no equipo este no que debutas ti, pois hai xogadores como Vizcay, Fabiano, Michael, Adriano, Piñol, Juanito, está Luis Ángel Duque como adestrador. Que recordas deste vestuario? Era un vestuario top para a segunda B, non? Sí, bueno, o que che veño comentando, pois ese ano entrouse cuarto na liguilla de ascenso, que en ese momento xogamos os 4 primeiros e o primer partido desa fase de ascenso, xa che digo, non fun convocado co primer equipo, fun convocado co filial e recordo que foi en Palencia precisamente, xogamos sábado e bueno, fixen un bo partido, marquei un bo gol, estaba o Presi e o xerente vendo o partido e o Compos viaxou a Valencia e perdeu o primer equipo e houve cambios totalmente e a partir de aí dixo Caneda, quen é ese? Ese que marcou ese golazo. Entonces... No, hombre, conocíamos perfectamente. É dicir, Caneda, pois, é dicir, eu había tido problemas con un entrenador en terceira división con 19 anos que todavía era juvenil e non nos comprometíamos. Un entrenador que quen é? Pois, bueno, no, no, pues en ese momento un entrenador que para mí non era segundo entrenador realmente, despois puñeron aí para tal e bueno, había este problema, un entrenador que estábamos en terceira división e que me decía que tiña que xogar un toque, os demais tiñan a pachanga libre, que tiña que utilizar a dereita, todos eso facían ao chupón do equipo, éramos pequenos, 19 anos e estas cosas, e a verdade que tiña problemas con él e bueno, pois debido a meus boa relación con Caneda, os anos que levaba ali, pois fun cedido a Lalín 6 meses, foi a mellor salida que puden facer porque eso era unha locura. Si podo dicilo, é Gavileis, que decir, non, para mí non, sí, teñamos un enfrentamento total e era unha locura, é dicir, entrenadores de antaño de que preferían outras cousas, é dicir, dalle para arriba, tal, a calidad non había. Eu sempre dixen en outras entrevistas, creo que por desgracia nacín adelantado no meu tempo, é dicir, correspondíame máis os campos de hora, a filosofía de hora, ao meu físico, hubiera estado máis beneficiado, é dicir, eu tiña entrenadores que, bueno, hoxe non pode xogar que está o campo embarrado, pero vamos a ver, si o que para no embarrado non vai parar no novo ni nada. Estamos falando tamén incluso despois en fútbol profesional, non? Bueno, foi profesional os campos por sorte mellores, pero tamén eran outros tempos, non? É verdade que houve campos moi malos, é dicir, recordo o ano de segunda división no Tartier, que era marrón, pero en cambio xoguei no titular, é dicir, non hai que decir. Xa ves. Pois, e mira, ese primeiro ano no primeiro equipo entras como P, de feito, considerante case a maior perla, non? Da canteira. Non sei ti que se te vías moi lonxe do que era o fútbol profesional, anos atrás o Compos como estaba en primeira, ti estabas na canteira e se dicir, joder, ao mellor do un pasiño estou aí en primeira división, incluso a segunda, fútbol profesional. Como o veías ti, de lonxe? A ver, víalo lonxe e ao mesmo tempo víalo cerca, sinceramente, porque ti adestraba xa co primer equipo, a forma que adestraba o filial era profesional, porque se adestraba todos os días, incluso algún día adestrábase pola mañá. Tiñamos o noso propio campo de entrenamiento que era Lavacolla en ese momento. Alternábamos con San Lázaro 2 e Santa Isabel, que era de erva en ese momento, para xogar, tamén nos permitían ir a xogar. Entonces, campos de erva, boas instalacións, o club pues, funcionaba, é dicir, non tiña, empezaba a haber eses problemas, xa digo, económicos ahora ao final, pero foron puntuales, non? Entonces, pues sí que o veías. Entonces, claro, en este momento entran
moitas xa ecuacións no tema, xa entran representantes, entra aí xa está o fútbol un pouco máis profesionalizado e xa empezaban a ver os highlights típicos, é dicir, o club recibía de representantes unha locura, vídeos de xogadores en pretemporada, eu recordo de vir 20 persoas a probar a un filial, era unha locura. Era unha locura. Argentinos, brasileños, colombianos, é dicir, porque era o fútbol sudamericano que sobre todo o que intentaba aportar eses xogadores, sí. Nesta primeira temporada, como decías antes, bueno, quedas terceiros na Liga, ides á fase, quedas terceiros, bueno, por apuntar, gana a Liga o Baracaldo, despois Cultural Leonesa, queda o Pontevedra cuarto, vas terceiros. Unha temporada igualadísima, durísima, con equipos como Atleti B, Lugo, Ourense, Marino de Luanco. Como era a segunda B daquela? O sea, máis nivel que na primeira ref actual, dirías ti? Sí, moito máis, claro. É que esta creación desta primeira ref e esta segunda ref, date cuenta que é un escalón que se crea, divides futbolistas e baixas nivel. É dicir, está pasando. É dicir, a terceira de agora non é igual, a preferente non é igual que a anterior. Se seguimos para baixo, pois é o mismo. E por non falar tamén do formato para ascender a segunda, que tamén o mellor era máis complicado, non? Porque ao final, a vos este ano, na Liguilla de Ascenso, tocou vos o Barça B, o Valencia B e o Mérida. Correcto. Eso é unha animalada. O Barça, que quen xogaba nese Barça, No, sí, o Barça e o Valencia B incluso, claro. E o Mérida, es futbolistas de primeira división. Ti recordas quen estaba nese Barça B? Que sí, apuntado? Claro, sí, pues sí que recordo porque é fundamental, porque quedábanos o emparellamento foi de volta e nos con 3 puntos matemáticamente estamos en segunda división e, bueno, viñeron a San Lázaro 1-0 e 1-0 e... 1-0 asistencia de Álvaro. Sí, é verdad, sí, un bo Barça, é dicir, compararse os futbolistas, que eso sí que se pode considerar futbolistas. Que temos por aquí, no Barça B se estaban Iniesta, Mota, Víctor Valdés, Trasorras, Fernando Navarro. Estaba o Babangida que non sei se vos acordades, que ese chaval iba pa auténtico crack, e nunca... Eu non sei nin quen é Babangida. Pois era un chaval que na cantera do Barça. Un morenito rápido non, inmediatamente rápido. Morenito negro, non? Sí. Era, eu creo que a máxima promesa. Ostras, pois non... Sí, eu era moi chaval daquela. Joffrey Carreras, é verdad. Que recordo, o sea, o equipo ese era un escándalo, claro. Sí, a verdade que, bueno, pero hai que decirlo que nós tiñamos experiencia, non a miña propia, pero sí que había os nomes que dixetes antes, había experiencia. Claro. Sabíase marcar os tempos de partido, sabías o que teníamos que xogar, o Barça tiña unha forma moi definida de xogar, foi o que pasou, un contraataque, supemos salir, unha boa lectura, un bo centro, gol, e supemos encerrar o partido e sacalos de quicio en todo momento. Sí. Chamoute a atención algún xogador deles, así que dixeras, este vai ser crack, e efectivamente, eu que sei, Iniesta chamoute a atención. No, sinceramente no, que me chamaba a atención era Thiago Mota. Mota xa se vía unha presencia no campo, pero xa non só xogando, mandando un pose, el sí que marcaba, era unha locura. No medio xogaba xa. Sí, xogaba no medio campo, zurdo, que decir, iba ben de cabeza, impoñía, abarcaba campo, mandaba, é dicir, realmente era o top era el para mí. É dicir, o que falades, Babangida era o que hai, e había outro chico máis, Mario Rosas ou algo eso, que era os que estaban considerados os dos cracks da xa ves, como este, e despois Iniesta, mira. Claro. O Víctor Valdés, bueno. Sí. Como foi a celebración, Álvaro? Recordas ti como foi a celebración claro que recordo, en Compostela? Claro que recordo, xa no campo, xa para podo decirche que foi unha invasión de campo terrorífica de toda a xente que había aí. Sufrín unha locura para chegar ao vestuario, quedei 2 veces en calzoncillos porque, claro, quitaronme a roupa no campo, tal. É verdad que sí que din roupa a ex compañeros que se me acercaron ali, vamos ao vestuario, que a xente quería que salir, volvín a salir, claro, pos unha sudadera, outro pantalón, volvín a quedar outra vez e como os demais compañeros, foi unha locura. Foi pois unha celebración, fomos xuntos a celebralo a unha cena, tuvemos aí no mesón de Juan e despois bueno, pasamos por diferentes fontes e acabamos na Plaza Roja e despois sí que fixemos a celebración na discoteca Casting, acabamos o día seguinte pola mañá. Quen foi o máis liado? Sempre facemos as mesmas preguntas, pero ti recordas e eu que sei. Hombre, por che decir que en ese momento pois retireime tarde con Juanito, porque máis le veino eu para casa, que tal, fomos e cerramos porque nos botaron, é dicir, era pola mañán, é dicir, recordo perfectamente que era pola mañán.
É dicir, nese momento non che doían as pernas tampouco despois do partido, que tal, había outra edad. Home, eres un chaval, Eu recordo a eles que dicían, estaban aí subindo os calabres na cena e tal, porque claro, esforzo, pero os chavales estábamos on fire, sí. Aparte de ascender a segunda división, Compostela, que eso agora penso lo dir hoxe en día. De idioma, o sea, a xente que en Santiago vivía máis o fútbol daquelas, imagino, porque tamén acompañaba, si todas as cosas iban ben, non? O sea, E hai que dicilo tamén, non había outra cousa, é dicir, en ese momento empezaba a estar un pouco o fútbol sala, estaba Lovella e tal, Obradoiro nin existía. Claro. E Santiago é unha cidade que económicamente, estructuralmente, a xente que pon o diñeiro para tal non hai capacidade para fútbol, baloncesto, fútbol sala, tal. Entonces, claro, creouse o fútbol sala, pois xa fútbol sala fuera, e agora estamos co auge de baloncesto que xa está levando un pouco tal, e o fútbol, pois claro, como o deporte rei mantense un pouco máis, pero quer dicir que a cidade non ten estrutura económica como para manter un equipo na élite non deporte, é dicir, ou un ou outro, pero non hai para todo. E así foi. Bueno, despois desa tempada en segunda división, a nivel deportivo, espectáculo, non? Porque quedades novenos nunha liga complicada que sería a segunda división. Non sei ti como viviches ese salto ao fútbol profesional. Para ti era como un soño, non? Imagino. Sí, bueno, hai que dicirlo que a primeira volta quedamos penúltimos, Aí sí, este non o tiñamos, No, ostras, é espectacular, o sea, ele ten máis mérito. E claro que ten máis mérito porque na segunda volta somos o tercer mellor equipo tercer, cuarto mellor equipo da segunda volta. É sin cobrar, non? É sin cobrar. É que ese é o tema. Houve unha reestruturación, é dicir, houve un impasse entre os xogadores mismos, é dicir, os veteranos colleron o toro polos cornos, sabíamos que non nos iban a pagar, porque o estábamos vendo, non cobramos desde o primer mes. O sea, xa sabíades vos, non tiades confiado, o sea, hombre, tírate cuenta que se ti botas 6 meses en pretemporada e 6 meses con mentiras directamente, porque eran mentiras, os problemas que tiña o club, entonces claro, aquí unha solución, os veteranos pois reunimos e mira, isto o solucionamos nós deportivamente e para o ano sálvese quen pueda, ou sí. Se deixamos ir o equipo, pois claro, habrá 3 ou 4 que sí que ten equipo, pero os demais non temos a onde ir. E bueno, gracias a eso que os veteranos tuveron unha boa lectura. Así foi, claro. Foi todo o mundo, pois esos xogadores que máis xogamos, tuvemos salida a todos os equipos de segunda división, a maioría todos, é dicir, houve un grupo de 10, 11 que podemos ter boa salida aos equipos de segunda división e outros tuveronse que quedar, pero bueno, a verdade é que foi unha lectura perfecta dos veteranos. Como foi a relación con Caneda a partir desto? Porque antes decías que te levabas moi ben con él, que era un presidente moi cercano, pero non se desgastou. Bueno, Caneda en ese ano deixou de ser presidente. Foi o ano que deixou de ser presidente? Claro, foi o acordo que chegou co ayuntamiento. A ver, isto todo ten un porqué. É dicir, ese ano houve eleccións en Santiago, Caneda apoiou públicamente a Dositeo, ganou Bernardino Rama, Compostela tiña uns terrenos aí en Gámeo, onde está a Costa Bella e tal. Entonces, cando se ascendeu de segunda B a segunda, había unha deuda, que eran 175 millóns de pesetas en ese momento. Entonces o club recalificou esos terrenos por ese diñeiro, o club pagou a deuda e saleu en segunda división. Que pasa? Que saleu sin un duro. Claro. Había falta de subvención que non se cobraba, había problemas, denuncias ca TVG que non sei se en que acabaron ni non, e entonces claro, había esos problemas económicos. Entonces claro, como pues arrastraba de facer as cousas mal outros anos. E bueno, nos fomos os que recollimos todo. Non se cobrou nada. Non se cobrou nada. É dicir, foi un ano de chegar 30 de xuño, quedar noveno, salvar o equipo, vir AFE aquí, estar encerrados, dormir dentro, vir mentiras, e xa non estaba Caneda, é dicir, xa había entrado unha junta gestora con 5, con outro presidente tal, da man do ayuntamiento, o ayuntamiento tiño 22,5 do accionariado, é dicir, que pena, presentaron un ERE, é dicir, encuberto, é dicir, foi juzgado, nos denunciamos, obviamente, o Club 31 tuvo que renunciar á categoría e baixouse polos impagos e ao final pasaron un ano ou dous, as denuncias saliron e nos xulgados que non era viable o club. Así foi a desaparición do Compostela. E despois chega ese verán e chega o momento de marchar, porque ti, non o comentamos, fuches o único futbolista na historia, aínda a día de hoxe, que pasou por todas as categorías inferiores do Compostela e chegou ao primeiro equipo. Desde Benxamín a Senior. Imagino que marchar sería complicado, non, Álvaro? Non foi complicado, porque mira, xa che digo, eu como conocedor da casa perfectamente conocía os mandatarios
moi ben. Claro, despois de tantos anos. Claro, exactamente. Eu, se alguén conocía a xente era eu, e pois por sorte eu leva por sorte no sorte, é dicir, tamén che digo, pasoume. É dicir, a min ese ano quitouseme do entrenamento cando iban 15 partidos de liga para firmar un novo contrato. É dicir, estaba entrenando e quitouseme o entrenamento, obligouseme a firmar un contrato novo se quería seguir xogando. É dicir, o Compos tamén tiña estas cousas. É dicir, o gerente nese momento, xunto co presidente, e mira, para el bien del club, tal, hai que firmar un novo contrato. Tuve que sair do entrenamento con botas e todo, tal, e chamar a meu pai, tal, oye, pasa isto, é dicir, se quero xogar este fin de semana, sí, era imposto, sí. Un pouco feira, non, o club? Sí, era a forma de actuar deles, é dicir... Xa fixo Barça tamén, fai pouco. Sí. Non, obligaron a baixar o sueldo, non, imagino. Non, ao contrario, é dicir, a min creouseme un contrato profesional, que non tiña. É dicir, tiña contrato profesional, foi o contrario. O que pasa que as claro, era o mismo cantidades e as anualidades que me facían firmar non eran proporcional o que as ofertas que eu tiña de outros equipos en ese momento, porque xa as tiña. Podemos saber eso que queríamos falar. Ese verán, que ofertas tiveches, algunha que chame a atención, que recordes? No, as ofertas tuve xa durante o ano, non fixo falta xa chegar a final de ano. Claro, porque imagino que tal como estaba o club, moitos xogadores. É dicir, o que estamos falando, cando houve esta viabilidade, pois os representantes viñan aquí e nos empezaron a ofrecer. Estamos todos os días reunidos con representantes, viñan, querían nos coller a varios futbolistas, tal e cual. Eu tiña, por sorte, tiña aí pois un 5, 6, 7 equipos de segunda. Podemos saber equipos? Que sí, sempre moles. Sí, pois mira, nese momento tiña Oviedo Sporting, no cal Collín, tiña Numancia, Getafe, que tal, e despois un club que sempre me quedou un pouco de tal foi Almería, porque visto lo visto, pois a proyección que levou o club nese momento tal. Sí, porque foron os anos estes, claro, que suben. Sí, bueno, ese ano, xa te digo, tiña ofertas de Numancia e Getafe e ascenderon os dous a primeira o ano que me fun o ano seguinte ao Sporting. Nunca se saberá. Nunca se sabe, é como... claro. Sí, a ver, eu tamén hubiera escollido Sporting, seguramente. Eu sí. Non, é o equipo máis grande, histórico. Daquela, non? O Molinón... Non era, teño que dicilo, non era a mellor oferta económica que tiña, nin de broma. O que pasa é que por estrutura, recomendación, os representantes que me habían traído a oferta pois era un bo grupo, bueno, é verdad que se expoñeronme que o Sporting tiña uns problemas económicos que despois se viron reflectados tal, e fun avisado e tal, pero bueno, creín nese momento que era a miña mellor pois solución. Obviamente aquí en Santiago sabíamos que non era e bueno, pouco a pouco foise pactando, claro. É dicir, o acordo xa estaba feito antes de que acabara a tempada, pero non eu, é dicir, porque podo che dicir, despois mesmos representantes que nos traían ofertas, por exemplo, o club habíamos, por exemplo, Michael e eu habíamos tido, estábamos con opción de compra, é dicir, o club había comprado unha opción de compra para dos dous e non nos habíamos enterado de nada, que era o Mérida de Fouto, é dicir, o club había negociado por nós, non nos habíamos enterámonos por outro representante que nos quería haber levado o Mérida. Menos mal que ese ano, pues, o Mérida descendeu, porque se non ibas pa ali, Bueno, eles tiñan xa un dereito de compra adquirido, xa firmado por co Compos. Sin contar, sin decir sin nos decir absolutamente nada. Sí. Michael, que por certo, xa marcou 19 goles en segunda. Sí. Bueno, mira, Michael recalou, acabou en Terrassa a temporada seguinte, e foi un dos que, pues claro, é o que falamos, facer unha boa temporada, podemos buscar equipos a partir de aí. Porque te chegas a un histórico, buscabades ese ascenso a primeira división, como foi a toma de contacto? Ano 2003-2004. A ver, a primeira toma de contacto xa non foi boa, a verdade. É dicir, a chegada ao club, pois sí, un club imponente, porque sigue sendo cunha masa social bestial, donde te consideras, aí sí que non é como Santiago, é dicir, si son para o fútbol é unha locura. É dicir, sigue sendo, eu a día de hoxe vou, o ano pasado fun a unha despedida e a xente sigue te reconhecendo, vas pola cidade, non, é dicir, é unha locura. É que vin eu, que me chamou a atención, vin eu dunha páxina que sigo Sporting, que te felicitaron o no 2025 felicitaron tipo lo cumple en Facebook, unha páxina do Sporting, que este jugador que jugou con nosotros del 2003 do 2000, sí, porque sentimiento Sporting. Sabes que pasa? Porque teño moi arraigado, é dicir, hai de todo, que falando un pouco voso traballo, é dicir, en ese momento había dúas teles, a do Principado, a de Asturias, Telegijón, non sei que periódicos, está moi ben cuidado, é dicir, profesionalmente está top.
Claro. Sabes? Sí. E chegas a un plantel que plagado de cracks, o sea, estaba Javi Fuego, Dorado, Mate Bilic, que a min chamou a atención, que eu recordo moito a Bilic, estaban os galegos Roberto Fernández, estaba Iago Llao, Rubén Suárez, que era o É que segundo ese ano só houve 3 fichases, é dicir, foi Mate Bilic, Javier Dorado e fallecido Javier Dorado e eu, fomos os 3 fichajes do club. Pasa que, bueno, eu chego cunha estrutura con Eloy Olaya de director deportivo, con Maceda de entrenador, entrenador do Compostela, había estado no Compos, claro. E, bueno, houve os problemas económicos e houve unhas circunstancias que en pretemporada se cambiou e foi cando colleu Marcelino García Toral o equipo. Entonces, sí. mítico. E Villa que? Porque coincides con él, non? Sí, sei. a pretemporada foi, claro, e o club, xa che digo, eu estaba advertido, é dicir, tiñamos problemas económicos moi grandes, eran 5.000 millóns de pesetas que se debían en ese momento. E Villa, pois, veuse o club veuse obligado a traspasalo a Zaragoza e vendeuse, é dicir, para cobrar os chavales, é dicir, teñen o mesmo que nós, é dicir, porque ese ano o Sporting salvouse faltando 2 xornadas, recordo perfectamente que estamos en segunda división, e para salvar a viabilidade do club tuveron que vender activos, é dicir, en este caso o mellor, que era David Villa. Sí. Que molaba, non, Villa xa? Chamaba a atención, non? Sí, que chamaba. E xa, que non que chamaba o ano anterior, había sido rival o ano anterior, claro, era xa destacado. Que pasa que, claro, ese ano despois fichase a Mate Bilic e a temporada de Mate Bilic, eso foi unha locura, é dicir, non sei se o mesmo Villa iba a facer os números que fixo Mate e bueno, tocouse o ascenso, porque eu recordo perfectamente, faltaban 6 partidos, 4 eran na casa e con 7 puntos estábamos matemáticamente en primeira división. Pero que pasou aí logo? Acabastes quintos a 6 puntos do ascenso. Acabamos ascendendo Levante, Getafe Pois e Numancia. sinceramente pasou que se caeu o equipo. Ostras, pero vi ao final de todo no último mes. Sí, caeuse o equipo totalmente, é dicir, físico, un baixón físico, unha cosa que seguro que lle sirveu ao entrenador para en futuros, porque se caeu totalmente, é dicir, foi físico solo simplemente. O último partido é que non fomos capaz de ganar, veo o Leganés descendido, enganounos, fomos a Eibar que tamén que nos ganaba todo o mundo, non hai nada, é dicir, ganamos o último partido co Málaga, que curiosamente marquei eu, pero foi xa partido feito, é dicir, estaba igual, é dicir, porque se fixemos 4 puntos, que máis dá? Se o último non se xogaba nada. E recordas algún rival así que che chamara a atención que fora jodido de enfrontar? Algún que recordes ti daquela época? Hombre, é jodido este. Jodidos eran todos, Xa. Porque imagino. Pero podes decir que o peor de todos foi Soria e a Numancia, porque xogamos a menos 10. Claro. Eso era unha locura. Os pajaritos. Claro. Os pajaritos non. Referíame a algún xogador, algún xogador puntual que recordes. Todos os xogadores que tiñan crack, porque por exemplo, Levante desa época, os delanteros eran Millato Viserdi e Eguir Congo. Sabes? Claro. Que estamos falando, é dicir, ibas a Getafe tiñan a Craveano, ibas a Soria tiñan a Tevenet, ibas a por exemplo, a Elche estaba Moisés, Nino, que había en todos os equipos tiñan mecha, é dicir, non, moito nivel. Foi unha decisión logo non ascender, non? Vos contabades cos ascensos. Con decirche que en Gijón estaban escollendo a fonte onde iban a ir, porque até cual foi un pau pero tremendo na ciudad, pero é que aparte, claro, eu supoño que agora xa cambiaron as torres, pero daquela o mellor o Levante, Getafe e Numancia eran máis como equipos máis pequenos que o Sporting, non? Por trayectoria e por historia, sí, claro, totalmente. É dicir, a masa social, nós, por exemplo, íbamos a calquer sitio, nós teníamos 5.000 personas na grada, que non era unha locura. Claro, era eso como grande de... Claro. Algún anécdota, Álvaro, de ese momento? Como que afición ou así, algo que che chocara, porque claro, ti viñas do Compos, que a mellor non... O que falábamos, non había esa masa social, non sei... O de ir pola calle, por exemplo, a xente... Anécdota todo o día, a maior anécdota e a impresión que máis me levou a min foi chegar a un club no que todos os días entrenabas ás 10:30 da mañán e había todos os días que 10-15 minutos obligados de firmas de camisetas, banderíns, pins, todos os días antes do entrenamento tiñas que pasar por unha sala que tiña outillero e tiñas que firmar obligatoriamente. Era unha locura, pero todos os días. E todos os días xente no entrenamento, todos os días a entrada, durante e a salida do entrenamento. Mareo era unha locura. É dicir, teño unhas instalacións moi boas e unha cafetería na que tal para os aficionados, pero era unha locura. É dicir, sigue sendo porque a xente pois vive moito o fútbol en Xixón. Sí. E despois ese paso polo Leganés na tempada 2005-2006, porque entendo que, claro, que querrías máis minutos e marchas cedido ao Leganés. Como foi o tema?
A ver, segunda B. Pois foi pretemporada, fago pretemporada co Sporting e bueno, teño unha conversa con Marcelino e bueno, el dime que sí, que vou a estar en plantilla tal e cual, pero eu quero ser máis protagonista. Entonces o entende entre ele e eu, pois a verdade non era bo en ningún momento e bueno, búscome as habichuelas co club para salir, non? Xa xogaba 4-4-2, Marcelino. Sí, vamos, era eu pensaba que hoxe sigue sendo E ao contraataque, non? E así Sí, el era moi metódico, é dicir, sigue sendo o día de hoxe o que ves hoxe, é dicir, el a súa maior virtud é a constancia. É moi pesado esa constancia, por eso os equipos caen en 2 anos, porque é agotador. É dicir, unha persoa que é moi metódico e a invención, digamos, de fútbol pouco se lle pasa no partido, é dicir, planteas partidos se é inferior dunha maneira e se cree superior de outra, e esa a inferior tes que defender é máis fácil, e se é superior pois ten marcado pautas de ataque pois marcadas, como non llas fagas pois volvese loco. Entonces e ti non as facías. Non eres máis un verso libre, Álvaro. Non, confiaba noutra xente, é dicir, tamén hai que dicilo, é dicir, houve un cambio de porteiro para que en este caso era o meu amigo Roberto cando estaba Juanjo Valencia con 2 partidos titulares e tal, os representantes aí eso era unha, é dicir, o Sporting era unha mafia, é dicir, Marcelino en ese momento estaba con un representante que era Eugenio Botas e os 7 de Eugenio Botas xogaban, é dicir, estas cosas como son os demais que estamos con outro tal, é dicir, por qué? Porque, bueno, así o fútbol, non profesional, eso tamén tería lo que ver aí, darte conta, non, de como funciona. Empezas a dar de conta é dicir, co ano anterior que habíamos vivido aquí con Bulsos en Santiago, dabaste conta porque todo o mundo xa che daba información e despois sufrílo ti nas túas propias carnes, obviamente. Entón marchas a Leganés. Correcto. Marchas ao Leganés, non sei se marchas con idea de volver ao Sporting nun futuro, ou se xa vías que ao sair de segunda división ia ser complicado volver. A ver, tiña firmado 5 anos, tiña que, en este caso, pois eu fun quen propuxen a cesión, os meus representantes gestionárona, e bueno, o Leganés era un club que acaba de baixar, no que bueno, pues apostaron por a min, deron as circunstancias. É verdade que eu quería ir xogar a Madrid e bueno, e a verdade que foi un ano pues moi bo para min tamén, hai que dicilo, é dicir, alégrome de haber ido a Madrid, haber ido a ese club e non me arrepinto, a verdade. Xogaches bastante, xa? Había algún mítico por ali, como Jordi Lardín, por exemplo, mítico do Atlético de Madrid. Sí. Que tal aquel ano logo? Ben, non? Raúl Portero, había moitos, Recio, que ex director deportivo do Lugo, ahora fai pouco. Claro. Melgar, David Melgar, Recio Granadino, pode ser. Sí. No, Recio. Estivo director deportivo do Granada, pode ser. No, estou me equivocando. No, sí. Vale, pero sí, sei. E xogou no Madrid, son ex Real Madrid casi todos, porque que pasa, que ti sales do Real Madrid e estás moi ben colocado para xogar en todos lados. Aí había 6-7 ex xogadores do Real Madrid, o porteiro era, por exemplo, Raúl, ex español, xogadores tiñamos moi boa plantilla, é dicir, estaba Marcos Márquez de delantero moi bo, Borja, aquel que ya liou o Real Madrid co Alcorcón. Borja. Sí. Borja, sí, non recordo o nombre. Sí, ese Borja pues era xogador tamén del Leganés en ese momento, sí. E volviches ao Sporting, acabar a temporada? Sí, acabou a temporada, pois a cesión, neste caso, pues acabouse e volvín a Xixón, sí. E Marino, despois, como foi? Xa marchas definitivamente ou é outra cesión, non? Non, mira, aí ese ano volvo a Xixón, voto todo o ano aí, o entrenador en ese momento era Ciriaco Cano. Pois este é volve a Xixón na 2006-2007. Correcto. Entonces aí o entrenador é Ciriaco Cano e o club sí que xa económicamente xa tocou o fondo totalmente, foi cando entrou na lei concursal. É dicir, unha famosa lei concursal na que se afectou a todos os empleados do club, é dicir, empleou pues, desde xardiñeiros hasta oficinistas, é dicir, houve unha limpia importante entre ese caso futbolistas, é dicir, a lei concursal empezou a facerse en ano anual en enero e bueno, os xogadores que, é dicir, eu por exemplo fun quitado directamente dunha convocatoria para ir a Eibar, é dicir, estaba convocatoria firmada tal, con fotos que despois aportáronse cando foron houve xuicios e todo o rollo, porque claro, acabei en xuicios con eles, pues, o club pues, os neste caso directivos que había aí pues, boa proba ese. Sí, había, a ver, unha circunstancia máis, é dicir, o entrenador pois fai unhas cousas e o club pois claro, toma as súas
súas decisións. E entón que pasou aí para chegar a San Sebastián, a Marino de Luanco? Pois aí, pois mira, a acabar a Marino de Luanco foi unha só foi por tema primeiro, porque o presidente tiñamos unha boa relación fora do fútbol, anteriormente pois con o Novart, pois a verdade é que moi ben, e acabei como xa digo, a lei concursal ejecutouse os últimos 2 meses, empecé a entrenar en Luanco. Entonces aí foi a circunstancia de que entre juicios e tal, e tiña xuicios moi importantes, porque a mí me quedábame casi 3 anos de contrato co Sporting. Aí había viruta, claro, entonces firmaste un contrato. Sí, tiña un bo contrato profesional bastante alto e podes dicir, eu marchei de Xixón e as cuantías que quedaron sin cobrar son dolorosos de cabeza, é dicir, porque a lei concursal aceptou, e era así ou sí, porque a lei concursal era o restao a cobrar en 5 anos. Que ahora vas a ver en segunda división. Sí, date cuenta que o fútbol profesional en ese momento me parece que estaba en 86.000 ou algo así ao ano, sí. Mínimo, sí. Non está mal, Sí. Nun equipo top de segunda. Sí, multiplica por 3 e se cadra máis. Non, por 5, porque eu había firmado 5 anos. Bueno. Sí. Bueno. Sí, además sempre fixase contratos progresivos e todo eso, sí. Sí, é dicir, fútbol si son pagaba ben. É dicir, eu non fui un manco para ir a Gijón, é dicir, das ofertas que tiña, digo que non era mellor, pero fun ben a Gijón. Claro. É dicir, non teño as cousas teño que dicilas. Acabaches cobrando ben, o sea, cobrando todo, ou que? No, que va. Eu marchei de Xixón sin cobrar casi 600.000 euros. Sí, que se dice así pronto, Sí. Teño un 49% de retención en ese momento. Claro, pero entonces, pero sí, a lei concursal é dura e fomos implacables, fomos con xuicios e tal, por eso recalei en Xixón, necesitaba estar, e que estaba máis tempo en Madrid que claro, en Gijón, seguido abogados, AFE, fomos a juicio, non houve nada que facer. Eso foi tamén como unha hoste tremenda a túa carreira, porque é como que estás tamén metido aí nos juicios, non podes centrarte no fútbol. É que che podo decir que me centrei máis en isto que juicio, é dicir, e que me fixen casi especialista na lei concursal. E que chegou un momento que recordo perfectamente que o ano seguinte, o ano demais, chámanme periodistas de Vigo porque había entrado o Celta na lei concursal para preguntarme por estas cousas que eu xa había vivido. É dicir, isto sucedeu. É dicir, é unha lei concursal que hai unha lei aí que te permite pois reducir unha deuda drásticamente, dicir, en este caso o Sporting tiña 5.000, automáticamente entrou a lei concursal e a lei baixa a 2.500 e ese 2.500 a ver, é dicir, é unha lei concursal na que ven un xuez e según a lei a cuantía entran interventores, e pode dicir un xuez que ven a intervenir un club que cobra 600.000 euros e cada interventor, que eran 300.000 euros, é dicir, o club tuvo que pagar 600.000 a un xuez e a 3 interventores 900.000 euros. É dicir, 1.400.000 euros para librar de pagar o outro. É dicir, que viñeron a dirigir o club durante ese ano que había lei concursal. É curioso, verdad? É dicir, ese 1,5 millón non pudo ir a pagar aos activos do club, os empleados que estaban sin cobrar. É correcto. E aquí é un pouco quantos son despois da tua carreira tamén, non? Non crees? Sí, bueno, é dicir, estás aí tocando full profesional e despois, claro, está a segunda B, é dicir, hai un escalón moi grande. Se estás 26 anos ou 27. Da segunda B a segunda hai un escalón totalmente, é dicir, o que falamos antes. Complicado que subir tamén. Os clubes, a segunda B é moi dura. Por exemplo, podo falar o que tocou o Grupo Norte, é terrorífico ir a campos como Murrio, Sestao. Claro, porque eran vascos, galegos sí, bueno, un pouco España, 4 partes, viña así León hasta Salamanca, Guijuelo e Valladolid, acababas aí un pouco tal, pero bueno, Valladolid era campos non era o mismo que Salamanca, non era, en ese momento Salamanca tamén estaba tamén aí abaixo e bueno, pero sí que era fútbol complicado, ir a toda a zona norte vasca é complicado, Atlético Bilbao B, porque eran todos así. Con San Sebastián de los Reyes xa con 28 anos, faz esa tempada 2007-2008, imaginamos que tamén, non? Esa segunda B fastidiadísima. Sí, porque despois por encima o grupo madrileño é moi forte. O grupo madrileño hai un nivel de xogadores bestial, todo o mundo quere vivir en Madrid e pois claro, hai tantos filiales, tantos bons equipos que, fíjate, teñen
nese momento tiña moitos equipos de primeira división, siguen nos tendo, e claro, a estrutura económica que teñen todos os equipos, e entón claro, os xogadores sobran, é dicir, pues, Sebastián de los Reyes, desa Sebastián de los Reyes non había ningún xogador cando eu estaba, non eran ningún dalí, o sea que con eso podes decir, é dicir, e éramos casi todos fora do norte, habíamos dous, e non sei cantos andaluces, catalanes, había de todos, mallorquín, había de todo. Un do norte, de feito, non sei se te refires a él, pero era Íñigo López, central que despois pasou por Celta e Depor. Sí, había os xogadores. Me chamou a atención. Sí. Non sei que pasou, porque este ano, bueno, é a temporada 2007-2008, cando estás no San Sebastián de los Reyes, acaba o equipo descendendo, aínda que ti non te atopamos en ningunha convocatoria na segunda volta. Non sei por qué. Porque tuvemos problemas de impagos ou denuncias. Tamén. Joder. Exactamente. E entón que pasa? Que o club tiña un modus operandi moi fácil. É dicir, con 3 meses e un día ti podías quedar libre. Entón, cando chegaba o tercer mes, pagaba un mes. Entón, tiña sempre 2 meses colgados. E entón, que pasa? No momento que eses xogadores poñemos a denuncia, sentímonos apartados. Bueno, sentímonos non, apartáronos directamente. É dicir, apartados hasta que chegou un momento de que entrenábamos a parte do club. Cantos xogadores erades? Éramos, en ese momento, creemos que éramos 8 ou así. Medio equipo, como sí, casi. Medio equipo e máis, curiosamente, os que máis cobrábamos. Así ¿sabes? acabou, non? Tamén. Sí, acabou. É dicir, eu, por exemplo, acabei personalmente non entrei a juicio porque me chamo o presidente pola mañán, o día do xuicio, fomos no coche xuntos. Sabes, a oficina do presidente, chegamos a un entende, os dous viaxamos xuntos, ali nos reunimos en prejuzgado nas salas tal cos abogados de AFE e bueno, chegamos a un acordo, se pagou e punto pelota. Dice, o acordo que chegamos, eu non entrei a juicio porque o presidente, o meu caso, solucionou no personalmente. Casi pasas máis tempo no xulgado que no campo. Sí, foi unha locura eso. Sí, porque isto estou dicindo o final, pero durante o ano, claro. Te imagínate todas as conversacións telefónicas. Pois agora non teño roupa para entrenar. E os demais non temos o vestuario noso para tal, e non nos poñeron médico, preparador físico para tal, ou estamos apartando do tal. É dicir, tiña que vir todo, nos viña un notario, un entrenamento varias veces a levantar acta de que nos estaban apartando, de que non tiñamos roupa, pero claro, era unha especie de moving para fazer esforzo. Laboral. Sí, exactamente. É dicir, menos mal que nos pagaban o piso, porque si non xa sería, vamos, a leche. Non sei se nesta época, entre 2005 e 2010, que debo haber bastantes problemas deste tipo no fútbol, non? Fútbol segunda vez, máis fútbol máis humilde. Pues, mira, eu creo que foi a crisis houve a crisis do ladrillo. Sí, 2008, non? E repercutou no fútbol. Claro. E entonces casi todos os presidentes directivos tal e cual estaban relacionados co mundo do ladrillo. Claro. E entonces pois sí que se veu afectado. Entonces é verdade que se facían mal as cousas, porque eu recordo de que algún pagaba así algún, por exemplo, tiñan 2 argentinos no equipo que cuidado, estaban cobrando pagamento e ostras, venían internacionales con non sei donde e aí, con todo o respeto, non xogaban hoxe en día ni no cine Melide, sabes? No cine seguiu. No. Moi duro eso. Un non xogaba fijo. Pero fijo, Joder, eran vos, Estás te rindo, verdad? No, pero te contando a verdad. Tampouco xogaba ali, pero estaba na plantilla e cobraba. Claro. E despois que, entón ti ese ano eras consciente que era o teu último ano fora de Galicia? Porque o ano seguinte, 2008-2009, con 29 anos, volves aquí e xogas no Santa Comba, en terceira. Eras consciente de que iba a pasar eso? A ver, volvo a Santa Comba porque libereime judicialmente, entonces, como acabo? Pois volvo a casa, é dicir, en este caso estaba Gelucho en Santa Comba, pois o club, pois a verdade é que estaban ex compañeros meus no equipo, había uns cuantos, pois tiñamos aí un bo equipiño e un bo equipo que fixemos unha Copa Federación de que eliminamos Pontevedra e Lugo en segunda vez, xogamos a final, perdímola, pero tiñamos un bo equipo. E és moi sobrado, porque viñas do que viñas. Chegabas a terceira, que era unha terceira boa, pero... No, o que pasa é que, bueno, a terceira nese momento tiña nivel, dicir, tiña máis nivel que... É dicir, seguro que a segunda ref, sabes, fixo, vamos. Claro. Mellor que a terceira. Sí, moito máis. Queda de sétimos, incluso a primeira, sí. Que queda primeiro Compos, precisamente. Sí, Como foi, xogaches en San Lázaro de volta esa tempada xa? Sí, correcto. E que tal? Ben, é dicir, foi esa e a... Raro, non? Sí, esa e a de Arzúa. E a de Arzúa de terceira, que foi curioso porque cando fomos como capitáns a sorteo de casa, non vou decir quen era o árbitro, era conocido. Extremadura era? No, Extremadura non era, no. Extremadura en bo capítulo no órdenes de Extremadura. Con decirche que con ese árbitro o presidente sancionaron nos 6 meses.
Por qué? Bueno, no ordes eso. Sí, eso no órdenes. Que queres adiantar acontecementos e contarnos que pasou aí? Pasou que nos pitou un penalti 5 metros fora da área. Foi o Noi Cabrejo, e liouse, tamén estaba Cabrejo, sí. Que contou aquí Cabrejo, creo. Sí, e o presidente meteño 6 meses de inhabilitación. Actuaron palabras. Entonces, palabras solo. No, palabras. É dicir, foi no túnel do árbitro, non se sabe que pasou, entonces, bueno, pero bueno, que che pite un penalti 5 metros fora da área cando todo o mundo ve, pero directo. Entonces foi unha anécdota que pasou con él. Sí, pero perdón, que estábamos co do Compos. Que pasou no sorteo, dis, co árbitro? Pois se me quedou árbitro. Sí, de cando vas co Arzúa. Que o Arzúa, pois que íbamos no sorteo inicial de tal e ese árbitro dice le damos, en este caso o capitán era Álvaro Casas, eu tamén era Álvaro, e dice, Álvaro, le damos al de fuera, sabes? E, bueno, el de fuera en este caso, claro, que se sentía máis de fora, o outro levaba 2 anos, outros no Compos, claro, de toda a vida, foi unha cosa circunstancial, sí. Foi as únicas 2 veces que me enfrentei ao Compos. Sí. Ti non contabas nunca de ter xogado no Compos de volta? Sí, volver mellor nesta época ou si? Seguro que sí, non? No, porque sinceramente, o Compos non eu non o sinto como o meu Compos, é dicir, para ti é outro equipo, outro club. Sí, e sigue sendo hoxe en día, é dicir, outro CIF, outro reestructuración, é dicir, sí que segues no San Lázaro, pero, bueno, xa cambio no campo, pois, outra cousa que está aí que, bueno, política, que non entendo nada, pero bueno, cada un pode criticar, despois diranche, no, é que tú eres machista ou non sei que, non sei, xa me dirás tamén que fixo ver o Boquete para ter o nome do campo de San Lázaro aquí en Santiago, pero bueno, son que se dicir, normal aquí, o campo tiña que ser José María Caneda, Antelo, porque foi o que fixo todo por ese club, por elevar onde o levar, con equivocacións, pero tamén con cosas acertadas, é dicir, o nombre era o del, é dicir, non sei, deixo aquí a ver se ten algunha calle José María Caneda en Santiago? Pois é un momento de, ao mellor, tamén reestruturar, podese cambiar o nome do campo a póstumo, polo menos que as súas familiares e a xente querida que o vexa, porque, é dicir, se alguén estuvo 30 anos peleándose aí por un club, foi el, e outras persoas sin merecerse nada, con respeto ao Compos, é dicir, que é o que falamos aquí a Santiago, non? É dicir, a súa trayectoria, pois menos, está aí e ole, pero non ten nada que ver co premio que lle deron, vamos, para a miña forma de velo. Sí, pode ser. Ao final, de feito, esta foi bastante vilipendiado, non? Que parece que o Compos que desapareceu por culpa súa. Pois non, porque, é dicir, se facemos memoria, eu estaba aí presente, é dicir, Caneda deixou de ser presidente no ano 2003, é dicir, en diciembre. Aí entrou unha xunta sectora onde había un presidente e cinco directivos máis. Eles foron os causantes do descenso do club. É dicir, xunto co ayuntamento, que hai que dicilo, que era un accionarista máis. É dicir, igual que os pequenos, tal, é dicir, aí había unhas partes e foron os causantes de que non se pagou, é dicir, puro e duro, non hai máis. Despois nos temos por aquí, seguindo ca túa carreira, que no 2009-2010 volves a xogar en Lalín, despois daquela cesión que tiveras cando eras un rapaz, volves a Lalín con 30 anos e estaba na terceira división, era un Lalín tamén potente. Que pasou ali? Porque hai descenso preferente. Un problemas tamén económicos. Ahora, todos os sitios onde vas, me cago en Dios. No, é que non era só os que fora eu, é que en ese momento eran todos. A Liga aparte tamén viña da época esta de segunda B, non? De meter moitísimos cartos. Sí, tiña problemas aí. Viña de quedar por diante vos, do Santa Comba. O sea, era un Lalín potente, que había tamén rapaces moi novos que iban ter carreira despois. Despois que empezaban a sair. Estaba Iker, por exemplo, non? Con 16 anos. Sí, viña Manu, empezaba Felipe, andar por aí, Antonio, sí, central, empezaba Cea en ese momento que estaba aí. Había xogadores aí, Ángel, estaba, bueno, había vacas sagradas tamén que levaban xa toda a vida no Lalín, como Nando, Román, etc. Pero sí que o club, bueno, fixe unha aposta e non saeu. Entonces, que empezas con un entrenador e acabas con outro, bueno, entonces o recurso que era Acevedo sempre tiraban do mismo e acababas aí. E a tempada seguinte, na 2010-2011, volves colleitar un 17º posto na clasificación, esta vez outra vez co Santa Comba. No, eso está mal, eso foi Negreira. É dicir, ese é o primer ano meu de que vou a Negreira, despois vou 2 a Órdenes e volvo a Negreira. Ese primeiro ano de Negreira é eso sí que foi un ano para estudiar, porque bueno, a verdade é que o club é
non estuvo acertado cos entrenadores que tiñamos. É dicir, pasamos creo que 4 entrenadores ese ano, ou 5, non os recordo xa perfectamente, era unha criba. O sea, non xogaches dúas tempadas en Santa Comba, solo foi unha? Sí, solo, unha non, foron 6 meses, 4 Bueno, enero claro. a tal, sí. Pois, Sí, está mal, sí. Falla la preferente. Sí, falla la preferente porque eso foi o primer ano, é dicir, Santa Comba sí, foi Negreira. Pois contanos ti, porque... Sí, pois ese ano de Negreira, pois a verdade é que tiñamos un bo equipo. Empezamos con o entrenador, con Julián, que era hoxe en día presidente. Ajá. Foi o primeiro entrenador que votaron fora. E non houve paciencia con Julián tal, porque claro, a verdade é que tiñamos un bo equipo. E bueno, as cosas non saían e que pasaba? Cada entrenador que viña a cada cual mellor. Cambiaba todo. Sí, era unha locura. É dicir, eu, por non dicir, sí que non vou dicir nombres porque xa ten unha edade e non tal, pero un entrenador que repartía os petos e poñía nun equipo 14 e noutro equipo 6 ou 7. Ti estabas cos de 6, non? Non, era coincidencia, porque iba cambiando os petos para que iba, era unha locura, non era capaz de nin poñer 11-11 para facer un entrenamento, é dicir, con eso podes dicir todo, era unha locura. E hubo descenso con Negreira ese ano, sí, claro. Sí, un descenso e claro, outro equipo que tamén nos debía 6 meses e bueno, un follón. Tremendo. Marchas pa Ordes despois. Que aí sí que botas dúas tempadas, non sei se foi un pouco máis de estabilidade. Moi ben, totalmente, estabilidade total. En Órdenes, total estabilidade como club, totalmente. É dicir, aí había un alcalde que apoiaba o club, unhas empresas que tal, o club... Vaya instalacións ten o Ordes, Sí. Tiña un equipazo que temos aquí, Mario Barreiro, Cea, Fiuza, Alex Castro, Ángel, Roberto Baleato, Antas, Carlos Padín, Denis, Santi Moar. Parecido Carlos Padín a Álvaro Varela? No. Nada. É o que falamos, mira, por exemplo, Carlos sí que ten unha zurda impresionante, sí. Unha visión de pase e xogo tal. Mellor que a zurda, dirías? É diferente a miña. Sí. É diferente que se ten. É diferente a miña, por exemplo, máis de chispa e a dele máis tal, é dicir, a cualidade que iba a decir, eu sempre fui máis rápido que Carlos. Sí. Ele é máis media punta, non, digamos, quizáis. É máis lento, por exemplo, el protexe mellor o balón, ten máis corpo que eu, por exemplo, sabe xogar máis de espaldas que eu. E el ten unha boa visión de xogo, pasa que non tiña, por exemplo, a velocidade que tiña eu, nin por exemplo, a miña elasticidade ou miña chispa non xogaba de xuntos. Sí, porque eu xogaba en banda e el no medio, sí, tíamos un equipazo. É que vaya broma de equipo. É que ese ano nos íbamos a fase e o alcalde en este momento, que era responsable do club nese momento, dixenos que non se podía ir a fase de ascenso. Que non se podía ascender. Non se podía ir a fase, porque non exactamente teve económico, non se podía pagar. Sí. Entonces, levantades o pé do acelerador e perder o partido. Comunícalo un viernes e o domingo o delantero Mario, o porteiro Mario xoga delantero en Bouzas. Pero eso é nivel xa, claro, non é baixade un pouco, xa. Hombre, hai que baixarlle que había. Botamos 15 partidos sin perder ese ano, consecutivos, cos equipos que había na categoría. É dicir, podes decir o equipo que había. É que Jesús Torres, Fiuza de centrales, Cea, Juan Cabrejo de lateral, medio campo, que claro, Alex Castro, non? Histórico capitán. Castro, que fíxate os cañadiches, olvidaste de Fiuza e Jesús Torres de centrales. Denis era un juvenil, empezaba en ese momento igual que Santi Moar. Eran juvenis que alternaban con nós, pero non tiñan, a verdade que non tiñan moitos minutos. Claro. E quedades 12º esa tempada, pero a seguinte, volvedes este outro equipazo, chegan ademais Capello, Cabrejo, Lombardina, que marcara a Cristo de goles esa tempada, Brais Calvo. Outra boa zurda aí para sumar a... Sí, é que, por exemplo, antes estaba Peter tamén, o ex do Compostela, o uruguayo aquel que bueno, en Órdenes trataban ben, dicir, sétimos quedades. Sí, houve que baixar o pé do acelerador. Outra vez? Sí, é que non era modus operandi, dicir, aí había o que había e o club pois moi ben, E volves a Negreira despois, o sea, xa con cantos, 34 anos vas a Negreira. Na 13 dos anos non me pidas xa, que cantos tiña nese momento, claro. Flipas, 34 anos, Álvaro. E xogas outra vez nun histórico que, non sei, volves ali un pouco, había cambio na directiva ou así, como era o tema? Porque... Sí, houve cambio de directiva non sei se creo que de Guatemala foi a Guatepeor. As cosas como son. Sí, porque eu tiña unha boa relación co presidente, sufreu problemas, é dicir, Seino sufreu hasta un atraco na casa, é dicir, foi unha locura. Cos fillos hai un que teño relación con el todavía, encontrome, fálome, sei que sufreu moitísimo, non estaba ben rodeado. E bueno, foi un ano convulso, a verdad que sí que descenso de Negreira outra vez.
E tiñades bo equipo, o sea, estaba o que comentábamos antes. No, pero o descenso de Negreira foi ese ano, non, o anterior non houve o descenso. bueno, vale. No. Descendedes Este ano que Sí, ese foi o ano do descenso dos impagos e todo, o anterior Claro. non, o anterior foi. Vale. Sí, sí. Estaba Juan Diego xa, Brais López, que están hoxe en Sí, día. os chicos que eran chicos en ese momento viñan do filial, era. E agora son os veteranos. Sí, son os veteranos do equipo, Gonzalo, Sí. estaba Adri Vázquez, que agora é o adestrador. Sí, Toja. Volven a terceira este ano, Álvaro. Sí. Sin duda, non? Sí, é dicir, a Lalín parece que está tocando aí un pouco tal, está, É que ollo, Sí, pero por coñecemento de plantilla eles van a estar. Eu Non creo van que a fallar. Eso é categoría Eu tamén creo un pouco de Negreira, eu non? creo que está en su prime, Lalín está en su prime, está tocando o máximo, é dicir, vexo a través do TV Gal, vexo como gana os goles e tal, e non é ese impoñerse desa solvencia que ten que ten Negreira, é dicir, vexo e estou de acordo, creo que como empaque de equipo pois Adrián é moi coñecedor da categoría e bueno, estamos levando, a verdade que están ben. Sí. E despois deste segundo paso polo Negreira, chegas na 2015-2016 ao CSD Arzúa, ao Queixo Mecánico. Primeira vez que xogas en preferente a facer carreira no Arzúa, non? Comentaches 4 anos. Teño que decir que 5 anos. Álvaro convirte o Arzúa no Queixo Mecánico. O sea, eres unha das pezas que convirte o Arzúa no Queixo Sí, Mecánico. fomos Son dos, importantes. é dicir, houve aí 4 ou 5 futbolistas que sí que montamos unha base para que ao crecemento do club. É dicir, porque o club creceu, é dicir, está claro que pois o que falamos nestas categorías moi amateurs, tes que facer ben as cousas, salirche, tirar de amiguismos e aí creces para traer xente contigo que sume. Foi bonito, non? Ese traxecto de 5 tempadas ata... Sí que foi. Porque ti viñas xa, joder, de fútbol ata de fútbol profesional e de repente chegas aquí a Arzúa, equipo... Pero é moi bonito ver ¿verdad? como os xogadores que nunca habían estado no fútbol profesional se involucran desa maneira, cos seus traballos que teñen semanais e son capaces de aportar para que o fin de semana o club pois suba de categoría. Hai que dicir, foi unha cousa, pois unha experiencia, non che vou dicir comparar a un ascenso de tal, pero sí que creces que, por exemplo, que o día que ascendemos foi unha locura, é dicir, cada un no seu nivel, pero foi unha locura. E que ti non sei se con 36 anos que chegas a Arzúa contabas botar 5 temporadas así. Chegabas, non sei se tiñas expectativas tan altas. Sí, porque mira, o ano anterior tocámola tamén. É dicir, nos empatamos a puntos con Dubra, porque verás particular ascendeu Dubra, nos non fomos a repesca, fomos co Porriño, ganámonos e despois dependíamos neste caso de Cerceda, que bueno, pasaba de todos os anos co Cerceda e non se pudo ascender. O ano seguinte pois xa se mantúvose o bloque, reforzouse e xa se pudo ascender. É que había moita xente da casa, o sea, eu estive botando contas e é unha locura, o sea, xente da casa, quero decir, Da zoa, sí, o sea, Melide, podemos enumerar aquí, pero Damián, Oregón, Fori, Lucas, Johnny Cendón, Ico, Julián, David Enjamio, que me olvido xente. Sí, Suso, tal. Suso Pampín, Miguel, Dani Méndez, Carril. Sí, é que ten que ser todo o mundo unha comarca, porque o club convertíase nese momento, era máis humilde que foi despois, é dicir, era unha selección de xente da zona, prácticamente. Sí, mira, é o que che digo, o club levaba un ano ou dous facendo ben as cousas, eso atrae. É dicir, si ti sabes que hai unha seriedade, podes aportar e podes traer e sumar. Entonces a xente quere seriedade nos sitios. Eso pasa en todos os postos de traballo, en todos os lugares onde estés. Se ti hai seriedade, podes ir. Oye, ven para aquí porque aquí hai un club serio que isto tal, o Arzúa aéreo. Sí, as cousas como son, si fixeron ben as cousas e no 18-19 acabades ascendendo, por fin, claro. Chega Iker Hurtado por aí que marca 36 goles. Ti marcas 10, Álvaro. Non está mal. Que teñas 39 anos, que pouco se fala, pero ti estabas como un chaval. Sí, bueno, a verdade é que me encontraba ben, sí. Joder. Sí. Non tuve en queixa do ano, é dicir, botamos un ano, a verdade é que quiloamos ben, é dicir, Baleato mangoulle o seu Chus Baleato, 15 ascenso que leva ou non sei cantos leva e claro, ao principio os que temos máis experiencia é duro, porque a veces os entrenadores a xente pensa que vai aos equipos de fútbol e rondos e jugar partiditos e tal e cual, e o fútbol non é eso, hai moitas cosas que facer que non gustan o futbolista, e entonces transmitir eso e que tal, pois pero bueno, vese reflectado. Chus Baleato é bella escola, non? Sí, claro.
E, o sea, viña desde que de Montoto. O sea, Sí. Montoto e despois Chus Baliato, que con que conseguides finalmente ese ascenso que levabades perseguindo. Correcto. Con Chus, ben, o sea, había, porque o que dis, había cousas que non gustaban facer. De feito, a última época de Chus no Arzúa creo que non saiu tan ben. Esa última aí atrás. A ver, eu con Chus te dicir que teño relación que Chus era o noso recuperador no Compos cando eu estaba, é dicir, conozco a Chus de había 20 anos ou 25. O de a bella escola é por facer exixencias ou utilizar a sota caballo e rei. Vale, pero sota caballo e rei son 3 puntos. Sí, Entonces, ao final é o que falamos, é dicir, a veces o non divertido pero se tú tes que facer 30 centros para que o domingo fagas un bo, pues habrá que facer 30 centros pola semana. Sí. Entonces é así. E na tempada seguinte, 2019-2020, xa en terceira división, que é a tempada do Covid, por desgracia, párase todo can día de sextos. Ti como capitán con 40 anos, o equipo sexto é para a Liga. Decíamos antes fora de cámara que vos huberades metido en playoff da sexta. Non lo decía eu, decir o mundo a categoría sabía, é dicir, o equipo tiña, é dicir, nos íbamos para arriba, pero totalmente, é dicir, éramos superiores a nese momento, pois, a mellor meteuse o Barco, meteuse Arousa, viña Barco con, sabes, e Arousa con os presupuestos terroríficos, pero que nós estábamos aí de terceiro seguro. Fechouse ben, empezou o Arzúa. Sí, porque eses bueno, foron 5 cesións do Deportivo B que estaba Luisito de entrenador, é dicir, quixeron nos recuperar en enero, o club non nos soltou, pero é dicir, para Alex Pérez, Cirra Pérez, Ale Ramos non viña cedido, pero apareceu aí sin equipo. Guedes, non? Víctor Guedes, sí. Era bo equipo. Sí, xunto ca base que había, porque claro, tú xuntábamos a base de lesionouse Oregón en ese momento, que era os que quedaba tal, pero quedaba Diego Enjambio, García, Brais, Iker, que ese ano foi o seu casi mellor ano, porque ese ano foi o máximo goleador da categoría. Foi unha locura. Marcaba, parecía Falcao. Hasta sorprendeu que non... creo que casi, bueno, 89% ou 90% o primer toque. É unha locura. Sí, o rematando o primer toque. Era o Falcao, tío. Aí a centros de chileno marcou un par de. Como te vías nesa terceira división? Foi a última terceira división que hubo, porque despois xa foi a reestructuración. Víame ben, é dicir, podes dicir, a día de hoxe, encontraríame hoxe mesmo con 46 anos encontraríame máis cómodo en terceira que xogando agora en primeira regional. Pois que escoiten os clubes da terceira. No, hombre, é dicir, ahora mesmo non estou disposto tampouco nin o meu corpo tampouco me dá para entrenar 4 días a semana, é dicir, eso xa o notas. Sí, que o noto, sobre todo as recuperacións. Ahora, os partidos que me exixe o domingo, os lunes e os martes son terroríficos. Eso comenta a xente que xa ten, que vai xa un pouco veterana, xa é o que máis nota, a recuperación. Sí, a recuperación é porque, por exemplo, o fútbol profesional fai unha recuperación activa. É dicir, día despois de partido entrénase a un nivel alto para despois dar esa media mañán e ese día libre despois do seguinte, fai unha recuperación activa que o corpo pois o leva moi ben, pero ahora mesmo non. Paras de golpe. Son dos que salgo a correr, ao mellor, si vexo que estou moi trabado, son dos que salgo a correr o día despois de tal. Por cantos días entrenades ahora no Cire? Estamos entrenando 3 e 2, alternamos. Depende tal. Esta semana xa levamos 2 de 3 toca 2. No, toco 3 esta semana. Toca Luis. Ahora como para un navideño hai que baixar o turrón. Hai que recuperar un pelín. Sí. E que ese ano foi ascendeu o Compus, ademais, o ano do Covid. Sí. Alegras. Sí, tiñan bo equipo, é dicir, nós por exemplo viñamos a Lázaro, fixemos un planteamento un pouco atrevido e bailaronos aí un pelín. Sí, canto fora? Foron 4-1. 4, claro. Sí. E que che vou dicir? Teño unha cuestión de Arzúa que se falaba, ao mellor equivócome, que veía que o Arzúa sube con moita xente da casa, o que comentábamos e tal, e despois como que se mantiveron moi poucos mantivos os xogadores, pero que non se mantiveron todos os xogadores da casa que se debían manter ao largo dos anos, e eso foi como que ao final explotou a burbulla. Pero non sei se ti o ves así, cando marchas ti despois sucedeu tal cual o que estás dicindo, é dicir, houbo un cambio, o club sube de categoría, non se chega a un acordo con Baleato e falase con diferentes entrenadores. Entonces, os entrenadores querían, pois, cambio de categoría, pois un plus como é evidente, entonces pois querían cambios. Que pasa? Que circunstancialmente as baixas eran os xogadores que máis tempo levaban no club de baixa. Entonces eu son consciente de quen eran os nombres e todo porque pois era o veterano do equipo, era o capitán e tiña a chamada, tes que me axudar a isto tal e cual. Entonces o último entrenador que ao final é o que firma Alberto, pois
curiosamente había tido un rifirrafe durante todo o ano porque gostei moito de marcaxe individual Ti con el? El estaba no Lemos, eu en Arzúa e el marcaje individual. Entonces, Alberto López. Sí. E curiosamente despois, pois claro, tanto con el como con Rubén co segundo, pois fixeron un bo ano, pero sí que propuxeron estas cousas, é dicir, eu non era nadie, pero aporto a miña idea do que eu creo. O club ten que tomar unha decisión. É dicir, se quere mellorar, hai que fichar. Eso pasa en todos os postos de traballo. Entonces, claro, tomaron unha decisión. Non gustou no pobo. Non gustou, e sobre todo a xente que tes que decir, oye, tal. É delicado, Sí, é un tema delicado. Eu como bebí a min pasoume no fútbol profesional e pasoume xa non tampouco no fútbol profesional acostumbrado a que che digan, pois, isto non me afectaba tanto. Sí que me costou despois de, por exemplo, saber o que ia a pasar e ter que ir velos ao bar despois e dicir, isto sí que me costou moito. Claro. Decir, então falamos porque eres un grupo de amigos tamén. Claro, é que o club creceu a través de eso, desa piña. E claro, desfacer esa piña para tal, futbolísticamente sí que creceu. Pero houve este problema, a decisión que tuvo que tomar o club. Pero parece normal estar xogando ao Candy Crush mentras entrenamos. Eso, mister, e despois non sabes nin cando xogamos. Nin como xestionar o equipo. Tranquilo, rapaces, que parece que nacistes onte. Gracias ao club, teño todo controlado. A revolucionaria aplicación O Club chega para transformar o mundo do noso fútbol. Grazas a O Club, adestradores, xogadores e pais poderán xestionar entre todos un equipo de fútbol. Pero vainos recordar os horarios de entrenamiento, o club. Pois claro, o club será un punto de encontro para pais e xogadores. Obvio, pequeno amigo, con O Club terás todo relacionado co teu equipo ou o dos teus rapaces. Como nos gusta o club. E xa na temporada 2020-2021 con 41 anos marchas ao Dubra. Tras despois de 100 partidos en Arzúa, 5 temporadas, firmas o Dubra. Por qué? Por que o Dubra? Mira, o Dubra firmo pois en este caso pola miña amistad que tiña con Baleato. El estaba ali, Jorge, o fillo, era o director deportivo, facía as labores de director deportivo. Despois de 5 anos en Arzúa entendí moi claramente de que era o meu perdón o meu final de un ciclo, porque o club empezou aí a ver cambios. Paramos de querse algo. Sí. No, falamos da gripe esta semana que matou. Home, claro. O club aí sí que retomou un camiño do que eu non vía ben. Entrou aí xente que bueno, menos de fútbol sabía de todo. Estamos falando do Dubra, non? No, estamos falando do Arzúa. E o motivo por el que eu non decido non seguir. De feito, eu reúnome co entrenador. É dicir, falo con el. Alberto Mariano. No. O segundo ano. Ese ano o entrenador foi o que foi Arenteiro despois, como en Javi Rey. Eu falo con Javi Rey e el expónme que quere que siga sendo capitán do equipo, toda a historia. Eu non chego a un acordo co club e unilateralmente decir, vexo que non vamos polo mesmo camiño. Entonces, pois tan amigos, sabes? E sucede isto e firmo en Dubra. Entonces, que buscaba? Esto, tal, campo de erva, que eu estaba loco como volver a un campo de erva. Home, despois de estar ali no viso que ainda non estaba o campo cambiado, imagínate. Claro, eso foi unha locura. En Arzúa había a proposta esta, non, vamos a cambiar o campo, pero non viña. Non chegou. A Val do Dubra iba ao campo de erva natural, sabía que había o proposto do cambio de telleira do campo de entrenamento, que sí que se fixo ano seguinte. E bueno, e botei ali 5 anos. 5 anos? Outros 5 aniños. E ademais é como que sempre xogas bastante. O sea, o primeiro ano sí que é verdad que temos apuntado que xogas solo 12 partidos. Por que? En donde? En Dubra. Que va, xoguei todo o ano, Viches que la preferencia tamén está mal. Sí, está mal, xoguei todo o ano. Ter 2.800 minutos ou 2.900. Pois todos os anos xogas unha barbaridade de minutos. O sea, a pesar de que xa superas aos 40... E marcando bastantes goles, aparte. Por eso. Sí, bueno, xa digo, un club, pois... que é dicir, que a directiva que estaba actualmente pois conxinamos ben, os entrenadores, en este caso o primeiro que estaba que foi con Adrián, que se foi ex compañero meu, moi ben, e a partir de aí Víctor e despois con Diego e con Bardanca. Que tal Bardanca? Moi ben, é histórico. Eu que falamos tamén como Baleato, é dicir, a mí non me colleu nada de sorpresa. Do perfil, sí. O
non gustaba moito directamente aos chavales xóvenes o que falamos. Pois están acostumbrados a, non sei, a forma de vida, pois eu teño outra edad e ao mellor tampouco vexo tan como eles, pero como eu vivín entrenamientos de que non toquei o balón. Exactamente. E agora por menos hai o balón sempre, gustarache máis ou menos, pero hai o balón, e hai balóns de verdade e campos pois que agora nos entrenando por exemplo en Valdubra, Catelleira Nova, que problemas ten? Sí, era pequeno, pero joli. E o ano pasado, ollo, que se falou moito sobre todo ao principio de que o Dubra iba a estar aí en posto de playoff, que é o seu equipo final. De feito, botáchelo, que isto sabía eu eso, Okay. botáchelo entre os 4 primeiros para ascender. Sí? Cando faceste esa votación. Mira. Pero fallei. Falláchisme, Álvaro. Sí, falleite porque... Bueno, creo que cometimos bastantes, porque o Dubra empezara desde de maravilla, que gañaba desde un 0, tal, 0. É que realmente o Dubra debería estar realmente loitando para ascender. Veu a chegada de Javier Bardanca, veu con Diego pois o club tomou unha decisión de faltando 5 ou 6 xornadas de tomar un cambio. El veu a un club no que, bueno, veu que había unha base e que, viña de unha terceira división de Silva, de Coruña, de o que falamos, de nutrientes de los equipos que había en Coruña. Veu aí e dixo, bueno, aquí teño unha base para traballar. E bueno, o club deixoulle actuar e facer. E despois sí que empezamos ben, pero empezaron a ver moitas cosas externas, é dicir, xente que... É un club tamén parecido a Arzúa, donde a xente da casa ou de alrededores de casa estaba moi metida ali. No momento que non veo se xogar apartábase, e claro, cando non suman os de fora 11-12 é moi difícil levar todo o ano. Entón foi un pouco o que pasou, caeu o seu equipo por suma de tal. Entón económicamente o club non ten estrutura para ter ese fortalecimiento de seguir aportando, e foi o que foi realmente o que pasou. Xa ves, e despois de 5 tempadas e 23 goles en preferente, marchas. Non sei como ves a situación do equipo. O sea, ti marchas tamén un pouco por desencanto. Non querías marchar do Dubra? Non quería. Foi unha decisión podo decirlo directamente, de directiva. É dicir, entra un ex compañeiro de presidente e no que me están esperando, a mí se me enche os cascos e teño que chamar o teléfono e digo, pero que coño está pasando aquí? Se escoitas por aquí, me llama uno, chama outro. E non, é que, bueno, hai dudas contigo. Dudas comigo? Non te preocupes, a duda comigo é sencilla. E collo pola tarde chamo a anterior directiva e xa comunico a baixa eu directamente. Cal era a dúbida? Hostia, aparte un tío que xa va 2.500 minutos ao anterior. Pois explico, a dúbida foi e é que necesitaba un cambio club, dar paso a xente de Valdo Dubra e xóvenes que tiñan que tomar responsabilidades. Bueno, eso foi o que se me dixo a mí. A versión oficial. A versión oficial, bueno, non sei. É dicir, eu podo dicir que eu teña sponsors e que eu vou dicir agora, despois de 5 anos, que me pagaban por atrás durante eses 5 anos. É dicir, sei o que había, quen aporta e quen non, e que conozco o club perfectamente, e entonces eso foi unha excusa. É dicir, quitouseme a min para que xogara certa xente e que tiña que dar un paso adiante, e o paso adiante foi un 2 para atrás. Entonces aí está deportivamente, decir, en este caso pois o tempo pondrá, non, que eu quero lle ben o Dubra, teño amigos ali, e por exemplo con Cea, que tal, falo con el e tal, el é un pouco máis pesimista, eu son dos que, sabes, porque non só falas co Dubra, falas cos equipos que xogan contra o Dubra. Correcto. E o che falan, oye, que tal. Entonces Santiago, pois sempre a través do traballo, pois sempre hai xente de todos os equipos. E bueno, oxalá poden reconducir un pouco a tempada que empezaron moi mal. Están aí cerca, teñen aí a 3 puntos a salvación. Crees que se salvan? Teñen que fichar. Dixencho antes fora de micro e digo ahora, teñen que fichar. Creo que o que teñen non lle vai a chegar. Entonces necesitan por lo menos algo máis. Que se recupere Martín, o delantero. Martín García, bo xogador, non? É fundamental tamén. É dicir, co entrenador que estaba, creo que xogaban banda e por aí, non sei, creo que sí, que cosas extrañas. Se recuperan a Martín e con un fichaje ou 2, creo que poden, sabes, pero non está tan lexos. E vamos á actualidade. Sí. Ao Cire de Melide. O Cire Melide, Álvaro. Por que decides fichar polo Cire? Fuches fichaxe estrella, Unha das fichaxes estrelas. A tua primeira vez en primeira. Vas baixando pouco a pouco. A fichaxe, claro, vai acorde ca edad. Tens que baixar, si non. Pero vas sobrado, Álvaro. Levas xa 4 goles, Todo titular. Non sei, eu. Bueno, este fin de semana non foi un titular, A primeira vez, pero porque tiveche gripe. Sí, é verdade.
A ver, Estuve en convalecencia. levo xa 1300, máis de 1300 minutos. Sí, está. 4 goliños. Un gol olímpico este finde. Sí, é verdade. Non sei. Non, o mellor foi o terceiro, que Sí, de medio campo contra o Fisterra. Sí, Pode ser. Sí, ese foi. Vino, en directo. Sí, Quedei abrallado. Bobo de falta de tiro e de córner, Sí, se levo a non ten comparado ben. Pero que tal? Por que o Cire? Por que? Como foi o fichaxe? Mira, o Cire un club que non coñecía, coñezo a zona porque, bueno, estás cerca e a miña zona de últimamente de salir dos meus amigos era Melide, teño amigos vivindo en Melide e Boa bueno, zona. foi unha chamada que me fan, houve unha proposta donde dentro da proposta pois ofrécese tamén adestrar xunto con despois o de Juanjo os juvenis, que son eu que ofrezca Juanjo para dicir, son eu que convezco que falamos antes de sumar para aportar, son eu que traigo a Juanjo, é o que falamos para sumar, hai que ter alguén que entonces sucede isto, bueno, propóñollo e demos o paso. E a verdade que estou moi contento, sí, hai un grupo, un grupo espectacular, unha piña, dicir. E viñen de ascender, o sea, facía moitísimo tempo que o Cire non estaba en primeira, notas esa ilusión tamén da xente e que se están facendo as cousas ben. Sí, está o club, xa chigo, supoño que estará crecendo porque, a ver, vese, é dicir, eu vexo, pregunto, empápome un pouco do que era o club e tal, e é certo que está crecendo, é dicir, a todos os niveles, é dicir, está. E a categoría como ves? É o primeiro ano que estás en unha categoría tan baixa, hai algún xogador que che chamara a atención, algo? Sí, todos os equipos teñen bons xogadores, é dicir, sempre hai que vayas o que vayas, está a categoría é un pouco, bueno, é dicir, aí ves, empezas a dar de conta de que estás no caso, é dicir, neste caso, claro, te acordes anos hai tempo que teña que estar, pero é dicir, é moi difícil ir fin de semana, por exemplo, aí do fin de semana vas a Muxía, onde está o campo ali ao lado da playa, que ven o aire, que isto non sei que, é unha locura. Outro día vas a Esteiro, de que o campo é unha moqueta, que tal, con charcos, que non sei que. Outro día vas a Boimorto, dentro de que tal, de que Boimorto non o considero equipo de primeira regional, pero o campo, equipo de máis. Sí, por lo menos preferente podía estar perfectamente. Bo campo de Morto, sí. Pero bueno, como estaba o campo de Morto, é dicir, seguro que ti tes algún campo por aí os teus avós que estaban mellor con pode ser, o Carballal, os invernos son duros aquí en Galicia, pero claro, o que falamos, é dicir, a min gustan os campos naturales, pero teñen que estar ben. Se non, pois prefiro como decir, sintético que este ben, perfecto. E cal é o obxectivo do equipo? Porque estades aí rozando playoff ascenso. Hombre, o obxectivo está moi claro que salvarse, manter a categoría, ti acaba un equipo que acabas recién ascendido, claro, pero que queres que che veña aquí? Teño que decir a verdade, máis é dicir, o club ten que asentarse, polo menos, e despois a partir de aí se se pode crecer, pois crecer. Todo o que veña a maiores ben. É dicir, está claro que o equipo ten que estar o que eu quero, que se diga, claro, quero ascender, non son hipócrita, pero gustaríame, porque non é o mesmo estar competindo todo o ano por algo, que agora chega a segunda fase da temporada e digas ti, buah, é que non parece que vayades estar nesa situación. Dá a sensación de que a liga está tan igualada que, o sea, agora gañaste dos partidos e xa estades aí con miras de é o bonito que ten, que estás cerca, hai que sempre mirar abaixo, obviamente, porque ti sabes de onde ves. Entonces tes que hai tres equipos que, o sea, para baixo tampouco hai moita diferencia. Agora xa eu creo que Esteirán non sei quen andan por aí tamén, tampouco quero, pero sí, bueno, hai varios que Castriz tal, bueno, que incluso Fisterro así que tal están pasando un pouco. Sirve para relaxar tamén un pouco e para decir, oye, vamos a xogar sin presión e hai arraste, sí, pero bueno. E que é unha locura, é que sabes como empeza arriba a tal hora, empezas a escalonar e tens que quedar entre os 8 primeiros ou 9 para estar tranquilo. Amigo, esa non a tiña pilotada eu tampouco. Sí. Pero bueno, que estades ahora mesmo estades a 3 puntos, creo, sí, a 3, sí, pero bueno, estamos varios equipos aí nun tal. Pero por exemplo, Arzúa, que se supoñía que iba a ser o equipo a batir tal, ti dis que en Arzúa merecistes máis que eles. Sí, que está aí o partido para ver, é dicir, nós temos o vídeo grabado, o partido, é dicir, fomos superiores, é dicir, non moi superiores, pero as ocasións claras foron as nosas. É dicir, o peso do partido lo hablo nós, incluso. Que opinas dos cánticos da afición rival? Porque era un derbi despois de moitos anos. Eu non escoito os cánticos, a ver, sinceramente, estou acostumbrado a decir, que hai cantado, sinceramente, creo que ni me tocaron,
No, a ti non. Ti que- eres unha lenda. A mí non me tocou simplemente canto. É dicir, e algún canto que escoitei que agora non recordo, sí que preguntei, oye, isto por qué? Melide son 4 casas. Eso, eu Son 4 cars, chaval. Claro, é que 4 casas. No, Pique clásicos. Melide é unha rotonda. Eso, Melide é unha rotonda. 4 casas era E Álvaro apuntaba moi ben no seu día que Melide ten máis xente que Arzúa. Claro, é que Sabes que pasa? Que das 4 casas se libre porque é o cántico que hai en Melide dos de Arzúa. No, Creo que non te consciente. fallou No. yo o consciente. Eu tamén teño o corazón dividido que eu xoguei tamén no Arzúa, Álvaro. Fun adestrado por Álvaro Varela. Gran adestrador. Tes que decilo tamén aí, O que? O ano ese foi convulso tamén. Foi convulso, sí. O entrenador anterior que vos tuvo que deixar. Era época. Os rapaces son Juveniles, jodidos. Os juveniles son Non vamos decir o nome, pero fixeste de vida imposible. No, eu non. Ti non, Eu hai que baixo ningún decilo, concepto, hai que son un chaval excepcional. Sí, señor. Sí. Pero bueno, sí, pois como se fora, pois a Churbaliato non che gustaba e facía a cama, pois pasou algo así. O sea, non, a xente se non estaba É contenta. que tiñas aí 4 ou 5 que cuidado, Sí, éramos e acabou pasando que cun equipo bon acabamos descendendo, creo. Sí, porque Primeira autonómica. De primeira, descendendo de primeira, coa local. Gustaballe máis a Sí, a festa. Ganouse chegamos 5 partidos seguidos consecutivos. O que pasa que estes Non entrenaban. eran uns personajes. Por semana non viñan, o viernes que estudiaban, dicían. Primeiro ano era semana. primeiro ano na universidade. En Santiago. Estudiando ben Rosano. Non podían entrenar a partir do minuto 60 eso era Sí. era un precipicio os partidos. Mira que tiñamos o equipo. E claro, e xuntábase xunto ca noite do viernes. Claro. E xa era tremenda. Aparte de que viña o sábado, xa sábado, todo o partido. sábado, sí. É dicir, e despois había outro, por exemplo, o que chegaba o das maquinitas, O das que maquinitas. chegaba así, viñas toda a noite de xogar e non tal, Eu No, Eu non o pillo, Outras maquinitas. chingó, non viñas, Ah. viñas de xogar toda a noite ben conectado Hai que poñer en contexto, algo. non chegaba o autobús, pero Tiñamos- que no, que estuve xogando a Play toda a noite, pero como é isto? Tiñamos un compañeiro que era un crack, Eu fichaba po Depor se puidese. Para Chingó, era un gran xogador, pero sí, chamábase Chingó, non Claro, te ríes. porque que seus papás son Son chinos. Son chineses. E xogaba pola noite a Play, a ordenador. o ordenador, claro. Non había outro nome que Chingó. Chingó Guan, Chingo Juan. gran futbolista, Gran tipo, E ademais. como falaba o galego, Sí, espectacular. Que crack Chingó. A Como verdad, foto de China. voto de menos a Chingó. Vai, non sei que foi del, pero A min dixeronme que marchara para China. Preguntei e Sí, que se sí. fora para China. que grande. Pois, por onde íbamos? Que non me perdí. Pois xa no final. Sí, do Arzú, no Cile, Melide. perdón. No Estamos Cire Melide. Agora temos por aquí unha pregunta de que bar 7. Bueno, esta pregunta de que bar 7. Sí, sí, sí. Hai algo, sí, ¿no? Que nos pregunta si hai Álvaro para rato. No, esa non. Esta non. Esa Bueno, non, pero esta esa pregunta sí, eu, hai Álvaro para rato, e pregunta que bar 7 si pensaches algunha vez durante a túa carreira na retirada. Mira, vou dicir a verdade e o que levo dicindo nos últimos anos. Teño que ir ano a ano. É dicir, agora vou porque hai que ser conscientes de que pode aparecer unha lesión en calquer momento. E non sei se terei a forza de voluntad como para xa recuperala. Hasta ahora non a tuven. Nunca tiveches unha lesión grave, tío. No. Increíble, non? Teño cortes na cabeza, no corpo por todos os lados, esguinces 20 en cada tobillo, algunha rodilla, rotura de fibras, esas cosas sí. Pero fuertes no. Fun librando, é unha cousa que Que eso, Ricardo, tamén é un pouco que che axudou a ter unha carreira tan larga, non? Sí, bueno, Tronza Sí, con- home. Con 20 anos e te tronza unha lesión. claro, sí, para arrastrar. é certo, é dicir, eu vin eso, tuve Moitos rapaces. moitos compañeiros que unha operación sacounos de todo, é dicir, sí que o vin, sí. Pero bueno, esa é unha sorte, pero bueno, que che digo, respecto á pregunta, teño que ir ano a ano, é dicir, agora mesmo encontrome ben, vexo que son honesto, se eu vexo que non son capaz de competir, apártome solo, non me vai apartar o fútbol. Mentras pois crea que compita e vexa que os rivales os poñen nerviosos porque este no campo, pois entonces Realmente seguirei. non o sabes, porque ti nunca viviches a situación de sentir que non rindes. Claro. Entón, a mellor, ata chega un momento que sí que deixes de rendir, que non pasou aínda, e engañaste a ti mismo. No, son honesto comigo mismo e despois dos anos que teño xa a bagaxe xa é suficiente como para saber non das o nivel, tens que te apartar. É dicir, Pasa de Toni Kroos, claro, ahora mismo, por exemplo, claro, baixei a primeira regional, por eso me dá un pouco máis, tamén che hai que ser sinceramente. Pero bueno, ano pasado un preferente físicamente, aseguro que era dos mellores do equipo, É
é dicir, Xa ves. que cambie de edad. Hai algún segredo para estar xogando aínda con 46 anos? O segredo é cuidarse. Alimentación, vida nocturna, non beber, Salir non a Cristo. Non sei, non bebes, Sí. nin fumas, nin nada. No, é dicir, non é polo deporte, non me gusta. É Xa, dicir, xa. son asteme, é dicir, teño un problema, por exemplo, co viño, non o soporto nin ao meu lado, non lle toco ca man, é dicir, olor. Ostra, que bo. Che Sí, gusta, non? sí, no, é dicir, moléstame, non podo comer, si aquí estamos comendo, a túa copa ten que estar para o lado dali, non podo respirar. Entonces, eso é unha cosa, a alimentación é outra e o descanso é fundamental. E nunca fuches de beber nin nada, non? No, O sea, no. Nin Nunca cando lo eras... vistes, nunca probaches o No, alcohol? sí, que podo probar e tal. E, por exemplo, en Arzúa, que parei outro día en Arzúa e estuve con Damián. Sí. Bueno, estuvemos falando aí un pouco tal e no, que había unha bebida que non recordo como era a bebida esta. Damián, xogou no Atlético de Madrid, Damián. Bueno, Outra boa zurda. Non me sale. Bueno, había unha bebida que bebían todos un chupito. Jagger. Esa. E entón era claro, e todo o mundo os viernes íbamos por ali, tomaban a bebida esta e tal e eu tomaba con zumo, tío, porque claro, metíamos chupito ese no medio e disimulaba aí con biofrutas, porque claro, que Bueno, está para mí horrible, tamén te é digo que intragable non. todo, imagínate. Pero é intragable todo, entonces claro, pero bueno, facino todo, é dicir, podo beber eso tal ou probar unha copa, pero non me gusta, non tal, pero bueno, fútbol é alimentación, descanso, fundamental. E cando te retires, non sei se tes pensado seguir ligado ao fútbol de alguna forma, que sei, xogando en veteranos, Está adestrando, formador, os juveniles. A ver, gústame, simplemente que Sí, pero tomalo así como máis. claro, é que ese é a decisión, é dicir, encóntrome de que a disyuntiva de que me gustaría entrenar, non é faltar o respeto ao Cire, pero por exemplo, dome de conta de que os chavales, os xuvenis que eu, por exemplo, pasa o mismo tamén que con vos. Iba a dicir, non teño o mesmo nivel que teñamos nós. Bueno, hai 4 chavales ou 5 aproveitables. O que pasa é que, claro, as cabezas están como as marcas de machín hoxe en día. E pola Por semana están uns estudando en Coruña, outros en Santiago, non veñen a adestrar. É difícil, Entonces o viernes eu entendo o club, porque claro, ou tes esas condicións ou non tes equipo. Pero esta situación que vives ti vive na seguramente todo, moitos. en todos Que lados, pasa que hai seguro. moitas circunstancias de partido que non se poden entrenar, aspectos que non eles chegan de estar, imagínate, de 5 días e queren salir ao fin de semana e non é prioridade o fútbol como a súa edad era para mí. Correcto. Entonces eu vía un obxectivo claro que era, é dicir, non estudiaba un carallo porque o meu obxectivo era o fútbol, pero eles nin estudian e salen, entonces claro. No, sí, é verdade. Sí. Na inmensa, na maioría. Sí, decir, hai Eu creo que eu preguntolle que hai algún estudioso, dicir, porque algún que, oye, non vengo a estudiar porque o entrenar porque estou estudiando. Oye, tú que tal? Eu digo, hostia, notas tal, pero bueno, hai algún que Sí, que Eso pongos cursos, xa se bebe, eso notase. Notase cando é verdade e cando non. En cadetes. Pois xa ves, mira ti. Pasamos as preguntas da audiencia. Temos unha de J. Nieto Villar, gran aficionado do Arzúa, que di: admiración persoal como espectador. Tes a sensación de marcar o ritmo do xogo dos teus equipos? Home. sí. Sí. Para que ser, a ver, que hai. Claro. Sí. Ahora estás partindo un pouco máis incluso do centro do campo, non? Xa estás un pouco tirado non tanto a banda, sino... Bueno, este fin de semana sí, pero bueno, últimamente estaba xogando, volvín a xogar de media punta, a ver, o problema que hai que os equipos tamén conhecen un poquinho, entonces claro, a dificultade de chegar ao balón, se xogo unha zona alta é máis complicada que se veño a recibir, entonces aí a construción pode ser un pouco máis... Sí. É máis fácil o mellor estar rodeado de balón, é dicir, para poder facer algo. É dicir, aquí sí que noto que nesta categoría é complicado recibir en algunhas zonas de campo que para poder facer daño realmente. Entonces, claro, hai que... Por que o dis? Porque che cascan, dan golpes ou porque... No, hombre, hai que ser conscientes. Mira, si o fútbol, a velocidade de balón é o físico. O físico é fundamental, pero a velocidade de balón é a calidad. Sí. Entonces, claro, a medida que llevas metendo marchas a categoría para baixo, menos calidad, sí. Menos físico, menos todo. Entonces, que pasa? Se ti eres capaz de xogar nunha categoría máis alta, non é que corras máis, pero a velocidade de balón é a que dá todo. É dicir, o pensamento, é dicir, ti necesitas... Ti de soba sobrado. Sí, é o que me salva. Non hai porque non hai xogadores con esa calidade na categoría, non? Ou ti biches... Sí, hai algún, en casi todos os equipos teñen talentosos, É dicir, hai que decilo, este fin de semana... Queixas. No, este fin de semana de calidad, calidad no.
Pero bueno, si te tiras atrás, por exemplo, Camariñas que hablamos, sí, ten un par deles que tal, tiras pois que sei, aquí últimamente Rati San Lorenzo, vas a vir agora para Iña ten, Cludo Mar ten, Arzúa ten, é dicir, Berta Mirans ten un par deles que tamén, bueno, sí, hai cousiñas. Sí, sempre ten todos un par de xogadores que disti son diferenciales. Claro. Sí. A vos falta vos agora mesmo no Cire un que tamén é diferencial, que está tocado, que podería cambiar un pouco as cousas tamén, se queredes mirar máis arriba, non? Sí, Pereiro, a verdade que está pasando unha... O furón de Melide. Está pasando unha mala racha aí con Puis e, bueno, esperemos a ver se é capaz de solucionalo. A ver, con que marca a mitad de goles que se van a pasar. Eu tuve un problema de Puis con 17 anos. Eu non operei, fui un dos que salvei nese momento de Compostela, optei por un conservador, por un tratamento conservador, salveino, e o pubis pode dicilo, estar moi mal de toser, de molestarche todo, de repente facer os traballos de prevención, de fortalecimiento e pum, encadenar e non volver a molestarche. Eu nunca máis me volverei ao pubis desde os 17 anos. Xa ves. E estuve moi tocado del. Como a min, aos 17. Sí, aos 17. É dicir, nós en ese momento entrenábamos en Lavacolla, os campos estaban barraos, tal, é dicir, metíase moita caña e foi... Sí, un mal, é dicir, cando nun club se operan 3 de pubis e hai 7 ou 8 na mesma temporada da mesmo, hai un problema de adestramento, é dicir, algo dunhas cargas de traballo que se fixeron mal e sacudeu. Entonces, bueno, neste caso de David, pois foi unha cousa circunstancial que lle molestou nun gesto nun partido e non foi o pobre capaz, está pasando unha mala época. Esperemos que sí, está empezando a adestrar e tal, e a ver si en breve nos ven a aportar. E despois temos outra de Cabarsete. Outra de Cabarsete que nos pregunta, ainda que xa respondeches así un pouco por encima, como se sinte como club o Cire Melide e que evolución viches nos balóns que se utilizan. Imagino que debe ser ao largo de todos estes anos. Pide honestidade. Dos balóns. Pide honestidade despois do Cire di honestidade. Onde ve, cal crees que é o teito do Cire Melide como club? O teito é o que quera, é dicir, o espello é o que comentamos antes de Arzúa, non? É dicir, o club si suma, en este caso, e quere crecer, está claro que non chega solo ca xente dali. É certo que falamos antes de souvenirs, eu estou nos adestrando con Juanjo, perdón, hai xente que pode aportar, pero teñen que querer e metelo na cabeza, e teñen que vir a sumar. Entonces, si sumas isto, hai uns chavales que sí que pode facer crecer o club. Se o club, con outras circunstancias, se pode acercar a alguén que tamén veña a sumar, pois claro, eso todo. Futbolistas vos, no Cire, o sea, eu creo que hai moitos que están xogando, non? A Anxo, que precisamente Anxo e Adrián están xogando, son vos, están xogando minutos con nós, é dicir, xa están. Eu xa non nos conto como xuvenis porque xa vexo que xa están participando. Adestran con nós semanalmente e teñen minutos. Sí, señor. E respecto aos balóns, que evolución ves nos balóns que se utilizan? Sí que foi boa. A verdade que os balóns, se che falo respecto cando eu era chaval, melloraron moito. Tamén che podo dicir que os balóns de primeira regional ou preferente son malos. Para pegarlle ti, que tes o golpeo, a de Forlán, como os Cabulani. Mira, é o típico balón que, por exemplo, outro día estrenamos 12 novos e os 12 son diferentes. É dicir, aseguro que non son iguales. Poñemos a golpear os 5 coa mesma presión, son diferentes. Entonces, bueno, eu vexo, por exemplo, días sobre todo de ese grip, non o teñen cando está mollado e tal, os balóns, hai unha diferencia abismal dun balón profesional ao mellor se fai mal tempo, se hai vento abismal a hora de dar rosca, de querer fazer a comba, é unha locura, é dicir, os controles ou eso, porque digo, das de cabeza de orache máis ou menos, pero bueno, o sea, esta mítica que di a xente de se eu xogase no céspede do Bernabéu tamén sería bon, se xogase con esos balóns. Ti crees que eso tamén axuda a ser profesional e... Sí, o que pasa é que digo, o xogador bo nos campos malos é mellor do que... É dicir, claro, é unha teoría, é dicir, se ti canto máis malo técnicamente eres e peor está o campo, peor futbolista eres. É dicir, o bo tipo no campo malo e vai saber controlar o balón igual, ou vai controlar no aire, ou vai controlar o bote pronto, ou vai saber regatear igual, ou vai saber darlle igual, o que lle dá mal dalle igual en todos os lados. É dicir, vaise acentuar máis, é dicir, canto peor este o campo, pero bueno, ten a excusa, de outra maneira xa non ten. Bueno, pois agora, despois desta maravillosa parte, imos pasar a onde entra Eros López a facerlle un xogo a Álvaro e botar unhas risas. Pasamos ao Furancho Furiño.
Moi boas, Eros. Que Que nos tal? Feliciano. Feliz ano, que non o dixemos. Que tal? Como estás? Pois aquí andamos. Sigues igual en 2026. Sí, sigo con chistes malos, pero divertidos. Divertido. Que nos traes preparado para Álvaro Varela? Pois, como sempre, ese cuestionario así un pouco máis persoal e tamén un xoguiño onde veremos como recordas as carreiras de varios compañeiros teus. Pero primeiro comezamos con ese mini test e comezamos con un hobby. O meu hobby é o fútbol. Solo fútbol. Ahora mesmo pode decilo porque non é profesional, entonces sí. Sí, é fora do tempo que me ocupa tamén o fútbol, sí. De cando eres pro? Sí. A ver, eso e a conciliación familiar, porque é difícil, eu vivindo fora e tal, entonces era o teu hobby, Claro, o meu hobby era ver a familia. Claro, esa familia. Bueno, Sí. Cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? O ascenso do Compos. É o peor? O peor? Non houbo. A ver, matemáticamente, por exemplo, cando se confirmou o descenso en Negreira foi duro, Histórico, Negreira. Sí, foi duro. Un ídolo da tua infancia? Emilio Butragueño. Cal é o teu guilty pleasure? A ver, fálame en que ven aquí Álvaro que... Fálame en castellano que estamos falando. Básicamente, algo que a ti che encante, que a xente pode pensar que na vida che iba a gustar. Pois non sei, aí píllasme. Pode ser dende unha comida, unha canción, unha actividade. Non son de cancións, comidas, comer fácil, non sei, esa vamos ter que deixar para responder para outro día, Temos que practicar, Cal é a maior ensinanza que che deron? A maior ensinanza que me deron? Ollo, Hai moitas. Hai moitas. Supoño, pero... Xa as podes dar ti agora, as ensinanzas. Estás xa nesa época, Álvaro. Con respecto, vámonos levar o deporte, non? Bueno, a vida, o... Ollo, a vida, A min gustaríame que me deras un así de vida. Hai que ser pillos. Hai que ser pillo. Hai que ser pillo. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches? Pero ollo, non por un éxito deportivo, sino por anécdotas ou cousas que pasaran. O ano do Compos sin cobrar temos vamos, con decirche que non íamos ás islas co autobús non tiña flotador porque non se podía, pero temos 20.000 porque íbamos en autobús a todos os lados, non había un can, imagínate, parando nas áreas de servicio co tanque do autobús xa que non se podía facer pis mexando por aí onde podíamos o sabíamos que íbamos a parar a comer ou cenar e non sabíamos se o club había pagado ou non, bueno, había cada historia, chegar a hoteles e que nos viñan reclamar o do había 15 días a Madrid, bueno, non te podes imaginar, pasaron cosas na leche. O do bus podía desfacer como no Tour. Ou en probas ciclistas, paran todos á vez, cando vai parar un líder a mexar, e apárense todos aí. Sucedeunos unha vez eso, Sí. Nun área de servicio. E claro, o tanque de autobús xa estaba, viñamos, eu creo que viñamos de Ejido. Sí, de Almería, de Ejido, sí. Viñamos de Ejido e claro, imagínate tal, e a pasar Madrid en Adanero ou así, todo o mundo para aí, non sei que tal, e paramos na área de servicio ás tantas da mañá e isto parece dos coches de Guardia Civil e ben mal, todos ali fora facendo as necesidades ali polo campo e bueno, chegaron eles e fixeron o mismo que nós, todo tipo de necesidades. Sí, claro, no, botando os pises aí, claro, non ibas, o tanque do autobús xa había que cerrar a porta porque xa era inhumano, imagínate a humanidade de ir un día 15 horas para Almería e outras 15 para aquí, era unha locura. Sí. Cal foi a maior celebración que che deu o fútbol? A do ascenso do Arzúa tamén non o falamos moito, tamén tivo que estar guai, non? Sí, dixeno antes, é dicir, salvando os niveles, estuvo a nivel de pobo e nivel de infraestructura de creación de evento para poder salir de festa, esto divertido foi un pouco, Sí. A que 3 compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? Do Cire actual? Sí, vou falar do actual, agora do Cire. Peña. Mira, vou levar de primeiro levaría a Juanjo porque se a gastos pagos, Juanjo
vaime a gastar pouco. Sí, non. Ou nada. Amarrate aquí, Juan. Sí. Juanjo, Bo defensor, Juanjo é primo dos cataláns. E Gastos pagos por qué? No, gastos pagos por un ente máxico, en plan. Claro, non eles pagas ti, todos- Álvaro. Ti tamén vas invitado. mas entonces invitaos levaría ahora por afinidade así de edad a Monterroso e despois para pasalo ben levaría a Parrado, Parrado que tamén por Parrado. Estaba tamén naquele equipo juvenil. Que persoaxe, Sí, la verdad. Está bastante colgado, Carliños, Algunha de Moi semellante, confundíano con Iker Hurtado ás veces. Polo pelo Polo e pelo, tal. sí. Ostras, Pero non se parecen xogando. vendo de perfil, Álvaro, non te confundiron nunca con Pirlo? Sí, teño un modito por aí, sí. Confundir de decir, Andrea. Sí. É que ollo. Aparte, polo forma de xogar agora tamén aí en medio Sí, campo un teño pouco. medito, sí, pero máis polo pelo, pola barba. Que, Sí, é que así de perfil dices. Eu estou pensando en Parrado en Punta Cana. É que non coñecedes a Parrado. Algunha así divertida de Parrado? A ver, é moi divertido. Personaje. Sí, Está atrapado tamén. ten unha Pero é un tipo espabilado. Sí, é que de altas cualidades, é superdotado, é que tal, pero ten unha empanada tamén importante. Mítico. Suele pasar, En unha incongruencia, verdad, un pouco. Que crack. Sí, pero bueno, é divertido. Moi bo chaval. O vestuario dá moita cancha a ele. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? O máis extraño, pois estar unha hora sin xogar en Córdoba, no Arcángel, porque se marchara a luz. E outro equipo que tiña tamén problemas de impago e cortaran a luz porque tiña uns generadores, acabouse o gasol e, bueno, ao final descobreuse estar unha hora aí. Claro, como nos habíamos ido en autobús, como para suspender o partido, imagínate. Ter que quedar ali, entonces esperamos ali 50 minutos hasta que tal, o vestuario, volver e xa foi, sí. Como queres que te lembre o fútbol galego? Hombre, pois tampouco había pensado como que me lembre, pero bueno, é dicir, bueno, pois un xogador cunha boa zurda e punto. O sea, sin máis, tampouco. Cal foi o adestrador que máis te marcou? Que máis me marcou? Foron moitos adestradores. Claro, que... E en que sentido? No bo ou no malo? Porque No malo. No malo, En ambos. García Toral ten o número Marcelino, pa mi vida. Marcelino. Hai vai- moita xente que odia a Sí, Marcelino. moitísimos xogadores seus aparte. Que Sí, eu, por exemplo, En Vallecas. teño contacto con algún con Cani, por exemplo, e compartimos Cani. sí, Hostia, que mítico. compartimos 100% o que nos pasou aos dous, totalmente. Os dous. Cani ahora está máis Cani que nunca, polo que vin por aí. Sí. Vin algunha entrevista fai pouco e dixo, hostia, Porque a xente mira que xogou no Atlético de Cani. cando non Joder, moi bo xogador, cando perde xa a vida, xa non lle tes que pedir nada, xa che igual todo. Sí. Recordo no Villarreal a Cani. Era moi bo. E que foi aí no tuvo jaleo con Marcelino. Xa ves. Desde que acabou apartado. Pois sí. Por eso sí. Cal é o obxecto do fútbol que gardas con máis valor? máis valor sentimental ou que sea un intercambio de camiseta con alguén super top. A camiseta do ascenso do Compos. Que número levabas, Álvaro? 8, porque é o método dun 11. Exacto. Foi o ano despois, o ano seguinte en fútbol profesional tiñas que designar un dorsal, pero en ese E aí momento xa levabas 18? Sí, como nacín ese día, pois collín o 18. 18 de novembro. Sí. E logo, xa un pouco desta nova faceta máis de adestrador, que é o que máis che preguntan os rapaces do Cire de Melide? Os rapaces eles non pregunto. Solo queren saber de diñeiro e mulleres. Eles non interesa. Eles o fútbol está solo focalizado nun. Deso podes lle dar moitos consellos. Bueno, non estou para dar consellos dese tipo. É dicir, a verdade é que teñen que ir facendo a súa vida e levando os seus batacazos como todos e a partir de aí xa verán. Bueno, neste repaso vimos que hai unha longuísima traxectoria que foches quen de dar moito polos campos. Pero serás capaz de saber que fixeron outros dos teus compañeiros? Imos xogar ao niño, vale? Parece sinxelo, pero non o é. A que? Ao niño. Niño.
Tras cordear a esta saga de xogadores cos que compartiches vestiario, segundos anos de carreira que tiveron. Os que tiveron máis anos, De máis a menos, De máis a menos, vale? Eu digo os nomes. Claro. Eu teño anotado o número de tempadas que xogaron e telos que ordenar, vale? Profesionalmente ou... En xeral, o que puiden recabar. Piñol, Fabiano, É que cuidado que me estás dicindo. E Juanito vasme decir. E claro, e ordenes os tres. Claro. Juanito seguro que ten máis. Javi Fuego, Yago Yao, Simanowski, que me deixou tolísimo que Son en San Sebastián de los Reyes. Non le ganés. San Sebastián. Carlos Padín e Ibalotelli. E Balotelli. Oye, Iván, Cuidado con Iván. Vale, vamos a empezar polo que menos ten destes. Piñol, Fabiano, Javi Fuego, Yago Yao, Simanowski, Carlos Padín e Balotelli. O que menos minutos ten. O que menos Temporadas. tempadas en activo. E Balotelli. 14, efectivamente. Repetimos o segundo, que menos. Repetimos as opcións, ou acordaste? Hai dous empatados. A ver, un vai ser Simanowski porque se lesionou e botou aí moito tempo tamén tirado. Si, contei 17 porque había certo marxe por Vale. si volveu a E que máis teño aí? Pois mira, tes Piñol, Fabiano, Javi Fuego, Yago Yao e Carlos Padín. Yago. No. Padín, entonces. Ui, Padín. No, porque mira, Piñol e a ver, se vou por arriba, Fabiano e Piñol tops. Que me dixeches aí? Javi Fuego, Yago Yao, Carlos Padín. Pero teñen que ser máis, porque mira, Fabi cando estaba en segunda división teña 38 anos. 36, 38, aí tache fallando algo, Tache fallando, Fabiano. Claro, porque Fabi é o que máis, seguro, porque mira, eu fun a Xixón no ano 2003, ele foi a Ferrol todavía. Eu creo que máis que un son aquí. estos tantos. Claro, Eu mirei- é dicir, tiña 38 anos Fabiano cando estaba en segunda división, xogando. Segundo as contas salían 17. Tamén salían as de Brasil e tal. Claro, aí igual hai o Brasil ten aí Claro. como din, pero aquí en España Ainda estivo despois, porque estuvo en Racing, estuvo por... No, el acabou en Racing de Santander, de Ferrol. Vale. É dicir, estuvo aquí, veu de Sí. Racing de Ferrol a Santiago, de Santiago, bueno, Compos, outra vez de Racing de Ferrol. Eliminamos a Fabiano, entón adiviñou, Vale. porque si, Yago Yao, Entonces era Yago Yao 18 tempadas. e quedan os tres con máis. Piñol, Javi Fuego e Padín. Cal foi o que menos despois de Yago Yao? Tempadas, é que Carlos tuvo que ao final Padín tuvo que si metemos hasta Catoira que pendín a Carlos é Metemos, dos teus, claro. lo xevo, Claro, e meteu Flavia que tal e acabou en Catoira é o que máis, é o que máis tempadas tuvo. É que Padín, cuidado. E olvidouche Juanito, Home, Juanito. Juanito é que que no... estaba fora de concurso aí, estaba estaba Qué barbaridade. Juanito acabou en Juanito. Sigüeiro en preferente que xogamos en contra e tiña 45 ou 46 tamén. Como a ti? É unha locura, Juanito. 26, 27 anos de carreira. E despois aí hai que meter a quen queda aí? Piñol, Javi Fuego e E Carlos Padín. Javi Fuego, Piñol. Non? Ao revés. Ten máis Piñol, Javi Fuego. Piñol ten 19, Javi Fuego 20. E despois, E evidentemente... despois Carlos Padín que ten 29. se por que non lle contastes esas últimas en Negreira de Piñol, Sí. Sí, están metidas aí. Sí que están, porque salen xusto na Wikipedia. salían. Estefan está Sigue Retiros o Nostradense, Piñol, non Negreiro. non Negreira. Negreira. Negreira, pero Negreira. Sigue por Galicia. Sí, vive aí, bueno, sí. Sí, fixo. Hai que, Vive ca familia aquí. Sí, ten señor. que vir. Sí, señor. Pasamos ás preguntas clásicas, Álvaro. A primeira é: cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación pechada e sen armas? Depende como é o animal, pero claro. O animal que ti queiras, o máis forte que poidas. O animal quere acabar contigo. Un gato. Un gato? Deixamos o gato tranquilo. Sí. Sí, un gato. Un gato. Unha patada que a túa zurda. Un gato. Porque a un perro, se imagínate un destes grandes xa hasta logo. Bueno, pero podes especificar Que non ten o corpo, raza de can. Claro. Hombre, claro, se un Yorkshire, a ese sí que lle Es fácil. Un pisotón. Patadón. Hai algún equipo polo que non ficharías nunca? Polo que sexa. A ver, eu sou moi madridista e se me dices que non iría a Barcelona, hipócrita sería. O sea, creo que todo o mundo que diga eso contrario. É dicir, é moi fácil falar dunha vez que xogaches no Real Madrid. É dicir, se ti eres imagínate, eres Guti, diste, nunca xogaría no Barcelona. Claro, eres Guti. Pero os demais temos que non poden ser hipócritas. Correcto. Hai que... Mira, Figo.
Podíase decir Arzúa ou Melide, pero estiveches nos dous. Claro. Para que Oh, vexas, claro. en diferente nivel non hai... Sí. Claro. No. E que sería se non foras futbolista? Pois boa pregunta. Mira, gustábame moito a arquitectura. De feito, eu que estaba estudiando. Estaba estudiando alineación e... Tes pinta de arquitecto. Sí, verdad? Sí, é verdade que ahora que O dices. sea, son Álvaro Varela, arquitecto. Pero sí que me gustaba moito. É dicir, teño que dicilo que non era bo estudiante, pero Hostia, para o estar que en era arquitectura. o desarrollo de alineación, sabes, porque era un FP. Ah, bueno. Teño tres, Bueno, teño ainda tres anos solo estudiei. Bueno, estou hasta quedábame 2 para acabar. E non olvideime totalmente do tema, pero sí que era unha cosa que sí que me gustaba, é dicir, desarrollar tema de planos e tal. Sí que lo hago ben, sí. Quen sabe, o mellor noutro universo paralelo terías construído pisos Sí, ou bueno, casas Ou estadios de fútbol. ou estadios de fútbol. estadios de ese fútbol, sería- mira, pois sería unha boa forma de ganarse a vida, sí, é verdad. Bueno, estou mirando por aí a ver si temos a nosa taza, pero temos unha taza de regalo para ti, Álvaro, pero creo que a colocamos para colocar unha camiseta. Será este? Para que non caiga. Sí. Sí. Imos cargarnos a camiseta. Cuidado abaixo que hai outra taza. Cuidado con copa. Non é a primeira que rompe. Pero tes a outra aí todavía. Bueno, Álvaro, isto para ti. Eres cafeteiro. Moitas gracias. Sí, pero con leite, son Café con gustan as leite, cosas. claro. Pois esa taza é para ti. E para que a disfrutes, e queremos che dar as grazas por estar aquí hoxe. A verdade que foi un placer. Foi unha moi charla interesante. impresionante. Mira que eu Sí. coñézote e non coñecía toda a tua historia ao 100%. É dicir, sabía que sonábame que xogaras no Sporting, tal, non sei que, pero despois vendo, dixen, joder, puto Álvaro. Puto. Puto. Eso todavía me siguen dicindo, no? Escoito nos campos. Sí, puto Álvaro. Sí, escoito. No, é verdade, o sea, grazas por vir e foi un luxo escoitarte. Sí, Gracias a a verdade. vos igualmente e foi unha charla moi amena, de verdad, estuve moi cómodo. Moi ben, pois nos despedimos o vídeo, non? Pois ata aquí. Seguídenos, como sempre, en todas as redes sociales. Sí, suscribidevos, toda a movida, dixen Dade un o comentario. like, o botón do hype este do móvil novo de YouTube. Sí, sí. É Existe eso. Sí, Sí. sí, é un novo que además ranquéate, podenche poñer nos 100 mellores de España. É difícil, pero podémolo conseguir todos xuntos, unidos de la mano. Podemos colocar a Álvaro entre os 100 mellores de España. Correcto. Así que nada, vémonos no próximo vídeo, no próximo podcast, onde seguiremos falando Do fútbol. Que máis? nos gusta. Chao.